Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno, correspondente ao martes 30 de xuño de 2026. Señor secretario, ten a palabra. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Punto seguinte. Dar conta dos decretos da alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. A moción dos concelleiros non adscritos relativa ao reforzo da seguridade das mulleres e prevención das agresións sexuais. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e a todas. Betanzos prepárase cada verán para celebrar algúns dos eventos máis importantes do calendario festivo galego, como a Feira Franca Medieval e as festas de San Roque. Citas que reúnen a milleiros de persoas procedentes de todo o noso concello como doutros puntos de Galicia. Estas celebracións constitúen un motivo de orgullo para a cidade e un importante motor cultural, social e económico. Precisamente por iso, as administracións públicas deben traballar para garantir que estes espazos de encontro e lecer sexan tamén espazos seguros, inclusivos e libres de calquera forma de violencia. Nos últimos anos aumentou a preocupación social ante os casos de agresións sexuais e de posibles episodios de sumisión química rexistrados en diferentes festas, festivais e eventos multitudinarios da nosa comunidade. Aínda que Betanzos non presenta unha problemática específica neste ámbito, a mellor ferramenta para garantir a seguridade é sempre a prevención. As mulleres deben de poder gozar das festas con total liberdade e tranquilidade, sen medo a sufrir situacións de acoso, agresión ou vulnerabilidade. Para iso resulta imprescindible reforzar as campañas de sensibilización, mellorar os recursos de atención e facilitar ferramentas que contribúan á prevención. Ademais, resulta fundamental garantir unha atención axeitada ás posibles vítimas. A resposta institucional ante unha agresión sexual, unha situación de acoso ou unha sospeita de sumisión química non debe limitarse á intervención policial ou sanitaria. É igualmente necesario ofrecer unha primeira atención humana, profesional e sensible ás necesidades da persoa afectada, baseada na escoita, o acompañamento emocional e a protección, evitando situacións de revitimización que poidan aumentar o seu sufrimento. Unha das preocupacións que máis relevancia adquiriu nos últimos anos é a prevención da sumisión química nos espacios de ocio e nos eventos multitudinarios. Diferentes administracións públicas e organizacións veñen implantando programas de distribuición de dispositivos de detención de sustancias embebidas, especialmente mediante pulseiras ou sistemas reactivos de fácil utilización. Aínda que estas ferramentas non substitúen a actuación policial, sanitaria ou xudicial, constitúen unha medida complementaria de prevención e sensibilización que pode contribuir a incrementar a seguridade das persoas asistentes, especialmente as mulleres. Ademais, a prevención das agresións sexuais e da sumisión química debe formar parte dunha estrategia máis ampla de seguridade nos eventos multitudinarios. A protección das persoas existentes, especialmente das mulleres, non depende únicamente da existencia de recursos de atención ou de campañas de sensibilización, sino tamén dunha adecuada planificación dos espazos públicos, da coordinación entre os distintos servizos implicados e da capacidade de resposta ante calquera situación de emerxencia. Por este motivo, resulta igualmente necesario reforzar a coordinación entre os corpos policiais, protección civil, asistencia sanitaria e organización dos eventos, garantindo que ambulancias, bombeiros e vehículos de seguridade poidan acceder con rapidez a todos os puntos das zonas festivas en caso de necesidade. A Feira Medieval, os días grandes do San Roque e as dúas xiras aos Caneiros son símbolos da nosa identidade colectiva e da nosa forma de entender a convivencia. Precisamente por iso debemos garantir que todas as persoas, especialmente as mulleres, poidan desfrutar delas con liberdade, seguridade e tranquilidade. É por iso que propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Concello de Betanzos a elaborar e presentar con carácter previo á celebración da Feira Medieval e das festas de San Roque un plan especial de prevención e protección das mulleres que integre todas as medidas de información, prevención, atención e coordinación recollidas nesta moción. Segundo, reforzar os puntos violeta durante os principais eventos festivos do verán, garantindo a súa localización en espazos visibles e facilmente identificables, unha adecuada sinalización, persoal formado para a atención e acompañamento das víctimas e unha ampla difusión da súa localización a través dos medios municipais. Procurarase ademais a colaboración dos centros de información á muller da comarca, de profesionais do ámbito social, psicolóxico e educativo, así como de entidades especializadas na atención ás víctimas de violencia machista, co obxectivo de ofrecer unha primeira atención baseada na escoita, o acompañamento emocional e a protección da persoa afectada. Terceiro, desenvolver unha campaña municipal de sensibilización e prevención das agresións sexuais e da sumisión química a través das redes sociais municipais, da páxina web do Concello, do programa oficial das festas e de cartelería específica distribuída nos recintos festivos. Cuarto, implantar de maneira piloto durante a Feira Medieval e as principais xornadas das festas de San Roque un programa de distribución gratuita de dispositivos de detencións de sustancias embebidas, tales como pulseiras reactivas, tiras detectoras ou sistemas equivalentes homologados.
Este programa deberá ir acompañado de información clara sobre o seu funcionamento, as súas limitacións e os protocolos de actuacións recomendados en caso de sospeita de sumisión química, coordinándose cos puntos violeta, os servizos sanitarios e os corpos de seguridade presentes durante os eventos. Quinto, elaborar un protocolo municipal de actuación fronte ás agresións sexuais e posibles casos de sumisión química durante os eventos multitudinarios organizados ou autorizados polo Concello de Betanzos. Sexto, convocar con carácter previo á celebración dos principais eventos festivos do verán unha reunión específica da Xunta Local de Seguridade para coordinar os dispositivos de prevención, atención e resposta ante situacións de risco. Sétimo, realizar unha comprobación previa dos itinerarios de emerxencia mediante probas prácticas co acceso de ambulancias e vehículos de bombeiros ás principais zonas de concentración do público, verificando que terrazas, mobiliario urbano, elementos ornamentais ou instalacións temporais non dificulten a actuación dos servicios de emerxencia. Oitavo, instalar sinalización visible e facilmente identificable que indica a localización dos puntos violeta, dos postos sanitarios, dos servizos de emerxencia e dos postos de información durante a feira medieval e as festas do San Roque, especialmente no campo dos Caneiros. Noveno, elaborar un informe de avaliación ao remate das festas de San Roque que lle colla as actuacións realizadas, os recursos mobilizados, as incidencias registradas e as posibles melloras a introducir en futuras edicións. Nada máis nesta primeira intervención, moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Boa tarde a todas. Pois estamos a favor desta moción, claro que sí, porque nós somos as que sempre traemos este tipo de mocións e vostedes son os que sempre nos alertan de que somos unhas feministas e que presentamos as mocións que somos alarmistas e que preocupamos a poboación. Claro que nos preocupa todo este tipo de historias, non só agora, preocúpanos os 365 días do ano como temos demostrado ata agora. Cremos que o que pasa neste caso é que, como está vendo que noutros concellos están presentando medidas deste tipo, quere subirse ao carro do feminismo, porque estamos a un ano das eleccións, e ben o dixo vostede, fai non moito nun pleno destes. Non se trata de comprobar se no vaso temos algo ou non temos algo, trátase de educar a xente para que non bote nada no vaso, para que nin siquiera se lles pase pola cabeza ese tipo de agresións. De todo isto, o que se trata é de educar. Sempre o decimos, cando traemos as nosas mocións polo 25N ou polo 8 de marzo, insistimos en educación, en prevención, en campañas para concienciar a poboación máis nova, que é a que máis afastada está do problema grande que temos de feminismo, é dicir, dos acosos que sufrimos non só nas festas, é dicir, o feminismo non só é para a festa, é para a festa e para os 365 días do ano nos que vive unha muller que se sinte maltratada na súa casa. É dicir, está ben este tipo de mocións? Claro que sí, por suposto que sí, nós imos votar a favor como non sería de outra forma, pero quédanse un pouco cortos. O cin máis cercano sería o noso, non o de Coirós, sería o noso, é dicir, pidan por un cin, díganlle á Xunta, como xa insistimos máis dunha vez, en que executen ese cin que tanto necesita Betanzos e a súa comarca. Repito, o noso voto vai ser favorable, pero insistimos en que nos queremos subir ao carro do feminismo cando sempre dixemos que éramos unhas alarmistas. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa, bonito a todos. Ben, antes de nada indicar pois que o Grupo Popular vai apoiar esta moción porque compartimos plenamente o seu obxectivo, pois que a feira medieval, San Roque, os Caneiros, pois sexan espacios seguros para todas as persoas, especialmente pois para as mulleres. Agora ben, tamén queremos lembrar que moitas das cuestións que se propoñen pois non son novas neste pleno. Dende o noso grupo levamos tempo reclamando unha mellor planificación dos grandes eventos, máis coordinación entre os servicios de emerxencia e unha organización que priorice sempre a prevención frente á improvisación. Por iso vemos con bons ollos a medida pois, de reforzo dos puntos violeta, as campañas de sensibilización, os protocolos de actuación ou a revisión dos accesos para ambulancias, bombeiros e corpos de seguridade, cuestións que xa víamos defendendo en anteriores ocasións. Ao final, pois o importante non é quen presenta a iniciativa, senón que o Goberno municipal a leve á práctica. Agardamos que esta moción non quede nun queixón e que as medidas propostas se convertan en actuacións reais de cara ás próximas festas. Por responsabilidade e porque entendemos que toda medida de prevención suma, pois o noso voto vai ser favorable, máis nada.
Moitas grazas. Ben, evidentemente, este equipo de goberno comparte amplamente o fondo da exposición de motivos desta moción. De feito, moitas das propostas que se plantexan nela levanse a cabo no noso municipio dende hai tempo. Vou a dar lectura para coñecemento do propoñente, de toda a corporación e de quen nos escoite, do que levamos traballando no noso concello dende hai moito tempo, dende os servizos sociais municipais e dende todas as áreas, porque estamos a falar dun traballo transversal, porque a seguridade, a protección e a prevención é un traballo transversal no noso municipio. Miren, Betanzos conta cun plan de igualdade municipal dende o ano 2004, un documento marco que supón a folla de ruta nesta área e que se foi actualizando nos anos sucesivos, só cunha tregua de 4 anos no que non tivemos plan de igualdade en vigor, ata chegar ao cuarto Plan de Igualdade Municipal 2023-2026, que inclúe unha área estratégica de actuación en materia de violencia de xénero, violencia sexual e outras violencias machistas. Está a disposición de toda a cidadanía na web municipal, por certo. Dende o ano 2021 contamos coa Mesa Local de Coordinación Institucional fronte á violencia de xénero, que se reúne semestralmente, onde están representados todos os axentes chave que traballan a prol da prevención e da intervención, entre outras das agresións sexuais. Falo da subdelegación do goberno, dos centros de ensino, dos centros de saúde, dos servizos sociais comunitarios, do xulgado, do CIM de Coirós, ata o de agora, e das forzas e corpos de seguridade do Estado e locais. Desde este ano tamén, desde ese ano 2021, temos operativa en Betanzos a Unidade Especializada da Garda Civil Biogen, representada na mesa que acabo de citar. Estamos tamén adheridos ao protocolo da FEN, a través do cal a Policía Local de Betanzos se uniu ao sistema Biogen, coordinándose nunha mesa policial especializada. E seguindo coas ferramentas de coordinación, o persoal técnico de igualdade participa nas xuntas locais de seguridade, convocadas cando chegan as festas patronais ou a Feira Franca Medieval dende hai moitísimos anos, e outros eventos multitudinarios de interese, como a Feira Medieval, para activar protocolos especiais para estas datas. Nelas se coordina a implantación, por certo, dos puntos violeta. Así mesmo, Betanzos tamén participa na Mesa Local de Coordinación Interinstitucional fronte á violencia de xénero que convoca o CIM de Coirós, por suposto. Respecto aos puntos violeta, puxéronse en marcha no noso municipio no ano 2022, instalándose os 3 días da Feira Franca Medieval e os días máis relevantes das festas de San Roque, o 15, o 16, e días que cadren en fin de semana ou nos que haxa unha actuación ou un concerto no que se prevea que acuda moita xente, así como, por suposto, os 2 días das xiras aos caneiros. Contan cunha carpa municipal propia, na que está visible o logo do Concello do punto violeta que identifica o servizo, así como dun roll-up e unha bandeira coa imaxe da Diana Cazadora, símbolo e imaxe da igualdade no noso municipio, e que leva inscrito a frase «Festas libres de agresións machistas». Están atendidos os puntos violeta por profesionais con formación e experiencia acreditada, e neles facilítase material informativo no que se inclúe o específico sobre a sumisión química, entre outros, que indica como actuar ante calquera tipo de agresión, por suposto tamén ante este tipo de agresión machista. No ano 2025, para que teñan o dato, visitaron o punto violeta 508 persoas, 203 na Feira Franca Medieval e 305 nas festas de San Roque.
Máis da metade, o 57%, fixérono para pedir información sobre recursos e servizos en materia de igualdade. O 32% para participar en actividades de sensibilización e 1% restante para comentar casos particulares. Ademais, durante a Feira Franca Medieval fíxose un reparto de adhesivos do punto violeta entre as paradas instaladas na feira que quixeron sumarse á iniciativa, colaborando de forma moi satisfactoria, é algo que tamén está previsto que se repita este ano. Cada ano elabórase, por suposto, un informe de resultados da actividade dos puntos violeta que se utiliza a nivel interno para a planificación e o traballo de coordinación que se leva a cabo nas mesas que antes citei, publicando só os datos estadísticos xerais. Ademais destas actividades puntuais, dende o Departamento de Servizos Sociais, contamos cunha planificación continua para desenvolver actividades de sensibilización en materia de prevención de violencias machistas en centros de ensino e institutos a través de actividades culturais co público xeral e tamén coa mocidade, e, por suposto, campañas de sensibilización como o 25N, que, por exemplo, no ano 2025 tratou o tema do acoso sexual nalgunha das súas actividades. Transversalmente, en actuacións municipais doutras áreas, inclúense accións encamiñadas ao trato igualitario, á diversidade e á non violencia. Estamos desenvolvendo dende xa hai tempo un programa de prevención comunitaria no ocio nocturno que se chama Consentido, no que da man dos locais de hostalaría e de ocio nocturno se está a traballar en materia de prevención de agresións sexuais e de consumo de alcohol a través da realización de diferentes accións. Unha delas foi a elaboración dun protocolo Betanzos en Violeta, unha ferramenta que pretende servir de guía para crear espazos de lecer seguros e confortables, libres de agresións sexuais, especialmente para as mulleres. Neste ano, neste momento, dende o 15 de xuño e ata o 3 de xullo, temos aberto de novo un prazo de inscripción para que os locais de hostalaría se adiran e pasar logo a outra fase baseada en ofrecerlles os materiais que técnicamente se consideren oportunos para abordar calquera casuística neste eido. En relación aos protocolos que se activan ante unha posible agresión sexual, quero sinalar e destacar un recurso especializado, como son os centros de crise 24 horas dependentes da Xunta de Galicia. O máis próximo a Betanzos está no Hospital Novoa Santos de Ferrol, moi lonxe dende o meu punto de vista, nos que se realiza unha atención integral ás mulleres vítimas de violencia sexual, que contan con persoal de psicoloxía, traballo social e asesoría xurídica e que funcionan os 365 días do ano. Respecto ao Centro de Información ás Mulleres, como saben, actualmente Betanzos está adherido mediante un convenio ao CIM de Coirós. Os CIM son centros que veñen a ser un recurso de referencia nos concellos galegos para a promoción da igualdade, a prevención e a atención ás vítimas de violencia de xénero e tamén para o asesoramento ás persoas LGTBI. Son recursos de carácter permanente desde os que se articula unha intervención global dirixida ás mulleres e que proporcionan asesoramento xurídico, atención psicolóxica, orientación profesional e sociolaboral, así como calquera outra información encamiñada á consecución da igualdade efectiva entre homes e mulleres. En conclusión, e respecto aos acordos que pretende que se plantexan nesta moción, consideramos que se veñen cumprindo dende hai anos. Respecto á coordinación institucional da que se fala, é indudable a través das diversas mesas nas que participamos e nas que se planifican as accións a desenvolver polos profesionais. Pola colocación dos puntos violenta durante as datas suxeridas polo persoal técnico e corpos de seguridade e que consideramos debidamente sinalizados,
para as campañas de sensibilización comunitarias que se deseñan tendo en conta os datos de avaliación dos diferentes programas nos que se traballa e que se desenvolven durante todo o ano. Protocolos de actuación fronte ás agresións sexuais. Todas as partes implicadas contan con estes protocolos coa información dos recursos e das actuacións nestes supostos. E tamén en canto aos informes de avaliación, todas as actividades, todas as actuacións enmárcanse dentro do Plan de Igualdade en vigor e se avalían tanto de xeito individual como o remate do período que abrangue o propio plan. Esta avaliación anual ou final publícase nas canles de difusión do Concello e, segundo eses resultados, elabórase o seguinte plan, esquema xeral para calquera programa ou proxecto técnico que se desenvolva dende os servizos sociais comunitarios. Respecto ao financiamento, gustaríame aclarar que o financiamento do persoal, en concreto da técnica de igualdade coa que conta o Concello, realízase mediante financiamento propio do Concello de Betanzos co apoio da Deputación da Coruña. En canto ao financiamento dos puntos violetas, este é propio do Concello de Betanzos e do Pacto de Estado. E respecto ás campañas de sensibilización que se desenvolven durante todo o ano, estas levanse a cabo con financiamento propio e tamén co apoio do Pacto de Estado. Indicar tamén que todos os anos o noso Concello opta ás convocatorias da Xunta de Galicia reguladas neste exercicio pola orde do 25 de decembro de 2025, pola que se establecen as bases reguladoras das subvencións ás entidades locais da Comunidade Autónoma de Galicia para a promoción da igualdade, de forma individual e mediante o sistema de xestión compartida, cofinanciadas pola Unión Europea no marco do programa FSE, pero non obtén apoio por esta vía, o Concello de Betanzos. Indicar tamén que dende o nivel de actuación que lle corresponde aos servizos sociais comunitarios, o noso Concello, como noutras materias, é un referente en igualdade, o que queda constatado coa ampla programación que se desenvolve durante todo o ano a nivel preventivo e imprescindible, e que intenta incluirse de xeito transversal en todas as áreas, por creer firmemente que desde a prevención é dende onde se sentan as bases para que non se produzan as situacións de violencia contra as mulleres das que se fala na moción e tamén doutras violencias das que non se fala na moción. E aí está a nosa responsabilidade, a responsabilidade dun goberno municipal e tamén das persoas que nesta sala representamos a toda a cidadanía. Tamén responsabilidade de toda a veciñanza e responsabilidade de outras administracións en investir en educación para a igualdade, no trato igualitario, no respecto entre todos e todas. Gustaríame que entre todos e todas os que formamos parte desta corporación, máis alá do traballo que se desenvolve dende os servizos sociais, que é amplísimo e que teño que agradecer a implicación de todas as persoas do departamento e de todos os departamentos que, como digo, tratamos de implicar para que a igualdade sexa un eixe transversal en todas as áreas, deberíamos comezar por dar exemplo. Nada máis nesta primeira intervención. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, imos por parte responderdolle primeiro pois a voceira do BNG. Eu entendo que non lle guste que sexamos nós quenes traíamos esta moción, pero a realidade é a que vostedes piden pancartas e manifestacións e nós pedimos medidas reais. Esa é a diferencia entre vostedes e nós, porque feminismo non é traer unha moción tipo polo 8 de marzo e unha moción tipo polo 25 de novembro. Feminismo é o que facemos nós, propoñer medidas reais de prevención. A min hai unha cousa que non que me molestou, que me doeu da súa intervención, e é que dixo que os máis novos son os que menos implicados están co feminismo. Esta moción nace das demandas da vocidade de Betanzos. Igual os que menos implicados están
que o feminismo son os do BNG. Pero non é verdade o que está dicindo vostede. Esta moción nace de persoas mozas de Betanzos que nos pediron que trouxésemos esas medidas. E si é verdade, claro, evidentemente vimos que este tipo de medidas están empezando a implantar en outras celebracións da nosa comunidade, claro que sí. Porque vostedes eran moi galeguistas, pero nós tamén viaxamos por Galicia adiante e imos a festas por aí e vemos cousas positivas, e claro que sí, que as vamos a propoñer para Betanzos, porque hai que saber copiar o bo. Non só hai que copiar o bo de Pontevedra e de Allariz, hai que copiar o bo de toda a comunidade de Galicia. Se fan cousas boas, sexa do que sexa, nós imos a traer a este pleno todo o bo que se fagan noutros concellos. Ben, estamos de acordo, por suposto, pois que as medidas que se levan a cabo, faltaría máis, pero o que pide esta moción é reforzar todo iso, moito máis. Os plans de igualdade, os protocolos que acaba de mencionar a señora alcaldesa son positivos, é innegable, pero esta moción vai varios pasos máis alá. Entendemos que non todos os acordos se veñen implementando desde hai tempo neste concello, hai cousas que son novidosas e que nós creemos que son positivas e que sería positivo empezar a implementalas en Betanzos. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Non pedimos un CIN, un COF, psicólogos, persoal no centro de saúde para atender a todas as mulleres, non só as que salen de festa, que teñen dereito, sino as que son maltratadas na súa casa polos seus maridos, polas súas parellas, que a vostedes lles parece que non é suficientemente grave como para solicitalo. Eso é o que pide o BNG cada vez que trae unha moción aquí. Dende que eu son concelleira, como mínimo 2 ou 3 ao ano. Nós somos feministas os 365 días do ano. Non só agora para coller unha panda de votos que nos interesa e que hai que meter no caixón. Non só eso, señor concelleiro non adscrito. Hai que ser feministas e defender o feminismo e a muller os 365 días do ano. Piden vostedes que non nos boten nada no vaso, como hai 20 anos. É dicir, en vez de educar, seguimos a manter as mismas cousas que tiñamos fai 20 anos, de verdad. Insistimos no de sempre, o sea, prevención, educación e concienciación. Temos que xerar unhos sitios seguros para que a mocidade e calquer muller que queira salir por aí non teña medo nin de volver sola á súa casa, nin de salir de festa e pasalo ben. É dicir, parécenos ben esta moción? Claro que sí, porque é un reflexo de todas as que trouxemos ao longo de todos estes anos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Pois nada, estou de acordo ca señora alcaldesa que hai que predicar sempre co exemplo, que é o máis importante, e reiterar pois o noso voto favorable, máis nada. Moitas grazas. Só a engadir unha apreciación. Espero que no fondo da moción concordemos todos e todas. Falaba o voceiro do Partido Popular na súa primeira intervención de improvisación. Creo que co que dixen na miña primeira intervención xa quedou claro que dende o Departamento de Servizos Sociais de improvisación nada. De feito, lévase traballando en igualdade con recursos propios dende hai moito tempo. Por fin, dende non hai tanto, contamos cunha magnífica técnica de igualdade, co cal ese traballo pois puido afianzarse máis se cabe. Bueno, co que non podo concordar, señor concelleiro non adscrito, e con que diga que esta moción vai varios pasos máis alá do que se está a facer en Betanzos. Porque moitas das cousas das que fala na moción fanse dende hai tempo e ademais en Betanzos moito antes que noutros concellos de Galicia, porque eu e nós tamén viaxamos por toda Galicia e tamén, por suposto, tratamos de copiar todo o bo, evidentemente. E todo, absolutamente todo o que se cita faise dende hai anos, excepto o acordo cuarto, que é o de repartir de forma piloto esas pulseiras ou dispositivos detectores no tema da sumisión química. Todo o resto, dende hai moito tempo,
se fai no Concello de Betanzos e insisto en que tamén en igualdade somos un referente. Cada pleno sale un eido no que teño que presumir de que Betanzos é un referente. E en igualdade, a pesar de non ter CIM, nin COF, a pesar diso e con recursos propios na maior parte dos casos, somos un referente. E, por suposto, o noso voto vai a ser favorable. Bueno, entendín que este acordo, señor secretario, se aproba por unanimidade, así que pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto cuarto, a moción do BNG sobre a mellora de diversas cuestións relativas ao casco histórico. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, moi boa noite a todas. O casco histórico de Betanzos é un dos principais activos patrimoniais, culturais, turístico e económico co que conta o noso concello. Xunto co Parque do Pasatempo é o que fai diferente e única a nosa cidade. Estes elementos deberían ser os motores do noso desenvolvemento económico e social, mais inexplicablemente parece un proceso de degradación acelerada. A situación actual do casco histórico débese á multiplicidade de factores, a errática política de mobilidade, a falta dunha aposta decidida no valor do patrimonio como motor do desenvolvemento económico, a carencia de servizos e dotacións comuns noutras partes da cidade, a ausencia de políticas de vivendas sostidas no tempo e mesmo a falta de interese dos propietarios privados. A isto compre engadirlle a falta de medidas concretas para a promoción da rehabilitación das vivendas na zona monumental. Todo isto, obviamente, tradúcese no avellentamento poboacional e noutros fenómenos sociodemográficos que contribúen á lenta e progresiva degradación da que no BNG consideramos que debería ser a locomotora que tirase do progreso de todo o municipio. Levamos décadas solicitando políticas integrais para a mellora do casco, mas nos últimos mandatos as accións de mellora do casco histórico limitáronse a accións puntuais que non cambiaron a dinámica de degradación da zona vella. Así, por exemplo, o Concello de Betanzos instalou hai uns meses diferentes soportes informativos nas rúas do Casco Vello na Praza do Campo. Mais alá da sinalética das rúas, no Casco Vello foron desaparecendo todas as cadeiras e bancos colocados, agás un par na Rúa Travesa e o do Magnolio do Lanzós, así como todos os elementos informativos dos monumentos e lugares de interese. Por tanto, este proxecto ficou en simple maquillaxe superficial. Na mesma liña, vendeuse como un cambio sustancial a creación de 2 parques no casco. Porén, o parque situado na Rúa Travesa continúa a día de hoxe con plásticos, elementos visuais que indican que estás a rematar, ou sen poñer en marcha todo o que se supón que recolla no proxecto inicial, como as taquillas. Polo demais, decidiuse colocar no medio da praciña un farol, que impide ou dificulta o desenvolvemento de actividades culturais ou públicas nela. Na mesma liña, na Praza Fernán Pérez de Andrade, unha das xoias patrimoniais de Betanzos, coas 2 principais igrexas góticas da cidade nela. Tamén é, seguramente, o espazo máis fotografado e visitado polos turistas no noso casco vello. Porén, atópase permanentemente convertido nun aparcadoiro cheo de coches e furgonetas a todas as horas, sendo o mellor exemplo do caos de mobilidade do casco. Por último, o mercado de abastos foi rehabilitado con fondos europeos. O obxectivo era que o mercado volvese a ser un mercado, e que con el de novo funcionando os veciños e veciñas da zona vella volvesen ter un espazo onde comprar carne, froita, peixe ou leite. E, ademais, que calquera persoa do Concello puidese tamén contar con eses servizos de proximidade no corazón do casco vello da nosa cidade. O igual que cos parques ou coa sinaléctica, o obxectivo buscado polo Concello enténdese que era contribuir deste xeito a dinamizar socialmente o casco vello e axudar a fixar poboación nel. Porén, a realidade é que o mercado, con fondos europeos, vai pasar de ser un mercado de abastos a unha especie de galerías de hostelaría. A inmensa maioría dos negocios que van a abrir nel son locais de hostelería. No casco, hostelería xa había. O que non había era lugares para mercar froita, peixe, carne ou un litro de leite. Por tanto, o sentido da rehabilitación inicial non se cumpre e prodúcese unha distorsión evidente do uso do diñeiro europeo. Lonxe de mellorar a situación do casco vello e de axudar a fixar poboación nel, pode que se consiga o efecto contrario. Nos estamos moi preocupadas pola degradación do casco e estes son algúns dos símbolos desa degradación, polo que consideramos oportuno debater estas cuestións e por iso traemos a pleno estes acordos. En primeiro lugar, instar o Goberno local a valorar o desenvolvemento do proxecto europeo que tentaba humanizar e dotar de identidade visual unificada a parte máis singular do noso ámbito urbano. En segundo lugar, instar o Goberno local a explicar o estado en que se atopa o proxecto do Xardín da Travesa e que perspectivas hai para el. En terceiro lugar, instar o Goberno local a protexer un espazo singular como a Praza Fernán Pérez de Andrade e evitar o aparcamento con algún tipo de elementos.
En cuarto lugar, instar o goberno local a aclarar os plans que ten para o mercado de abastos e para garantir que a actividade hostaleira non entre en contradición co dereito da veciñanza da zona, o descanso ou a ausencia de ruídos. E, por último, facultar a alcaldía e concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Buenas noches a todos. Estamos de acuerdo, después de un año se dé una valoración de lo invertido en el casco histórico. Puede ser bancos, jardineras o otros elementos que se instalaron, algunos de los cuales ya no están en activo. Estamos totalmente también de acuerdo en no aparcar la Plaza Fernán Pérez de Andrade, por tratarse de uno de los enclaves más bonitos de nuestra ciudad. Miramos con optimismo la apertura del mercado municipal. De todas formas, nos deben una explicación más profunda en qué consiste este proyecto en general, en beneficio de todos los betanceños. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Ben, pois, escoitando esta moción do BNG, a verdade é que compartimos unha gran parte do seu contido, porque preocupanos calquera cuestión referente ao centro histórico, comezando porque necesita máis atención, máis investimentos, máis actividade económica, máis vivenda e máis veciños. E para iso que pensamos desde o Partido Popular é que precisa unha estrategia integral, planificada, e non unha sucesión de actuacións dispersas. Ata aquí estamos de acordo, pero hai algo que non acabamos de entender por parte do BNG, que levan anos dicindo que o casco histórico perde poboación, que perde actividade, que perde oportunidades, que é certo, pero logo, cando este pleno tivo diante a ferramenta máis importante das últimas décadas para ordear urbanísticamente Betanzos e para facilitar a rehabilitación e recuperación de vivendas, o PEXOM, votan en contra. Ben, xa saben que o que pensamos no PP é que o PEXOM que se aprobou pois non é o mellor PEXOM, pero moito peor sería votar outros 20 anos sen el, porque o problema é a falta de vivenda, o PEXOM axuda. Se o problema é a falta de rehabilitación, o PEXOM axuda. E se o problema é que a inseguridade xurídica está a retrasar ou paralizar investimentos, tamén aí o PEXOM axuda. Por tanto, vai por diante esta observación xenérica. Pola contra, si coincidimos coas alusións ao mercado municipal. Todos coincidimos en que a rehabilitación con fondos europeos podería ter unha oportunidade para dinamizar o casco histórico, pero unha realidade incontestable é que estamos a unhas horas do mes de xullo e, de momento, non o vemos así. E permítame facer un inciso en relación co mercado. Como verían estes días nas redes sociais, na sede do Partido Popular sufrimos un contratempo a semana pasada. Despois de levar varias semanas vendo como un regueiro de augas fecais cruzaba a rúa xusto por diante do mercado, pois quizáis non vai ser a mellor forma de recibir os clientes nese novo espazo. Entón, igual, teríamos que mirar un pouco máis pola zona. E remato xa esta intervención poñendo unha emenda parcial, porque non podemos estar de acordo co punto número 3 da parte dispositiva, é dicir, coa instalación de novos elementos como macetas, volardos, etc., para restringir o aparcamento da praza de Fernán Pérez de Andrade. Non porque non queiramos que se aparca aí, senón porque ao final, se estamos poñendo Betanzos e todo o centro histórico cheo de macetas e de volardos, pois ao final xa non sabemos que vai parecer. E como todos saben, pois temos visións distintas sobre a reorganización da mobilidade no centro histórico, porque nós creemos que a mellor forma de protexer e manter o noso patrimonio é dándolle vida e non convertendo nun espazo totalmente pechado e morto. Polo tanto, non compartimos a proposta de instalación de máis elementos para limitar o aparcamento como maceteiros ou volardos. Sobre todo porque tamén estamos á espera de coñecer que resposta dá o goberno local ao aproximadamente 500.000 de sinaturas presentadas con alegacións colectivas contra as restriccións de tráfico no casco histórico. Creemos que calquera decisión debe ser coordinada e debe marcarse na estrategia que defendía esa alegación colectiva e, polo tanto, se aceptan unha emenda á moción para sustituir ou modificar ese punto, votaremos a favor. Ou incluso se pode votar por puntos de xeito illado, respaldaremos o resto da moción agás o punto 3. Non sei se isto sería posible. De momento, máis nada e moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do equipo de goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, antes de empezar e de meternos en profundidade ca moción do BNG, quero aclarar unha cousa a colación das manifestacións da voceira do Partido Popular. O que se refire vostede a esa incidencia que sufriron no seu baixo, corríxeme se non é así,
pero é unha acometida do propio edificio que estaba en mal estado e que estaba conectada por parte dos propietarios do edificio á rede de pluviais do Concello de Betanzos cando se trataba dunha acometida de fecais. Polo tanto, pídolle que non faga demagogia barata e que non lle bote a culpa ao Concello dunha obra causada polos propietarios dunha edificación, que en todo caso o Concello está aí para colaborar e non para obstaculizar, perdón. Polo tanto, era unha mala praxis na conexión realizada nunha propiedade privada á rede municipal. No caso de que houbo unha tormenta bastante importante, a rede de pluviais colapsou e ao levar carga fecal procedente dun edificio pasou o que pasou. Pero non traten de botarlle ao Concello a culpa de todo o que sucede no término municipal, perdón, ao goberno municipal, cando se trata dunha cuestión puntual e que emana dunha actuación privada e unha mala praxis na conexión. Isto quería aclaralo, porque parece que temos a culpa de todo o que acontece aquí neste Concello e cada un que asuma as súas responsabilidades. Ben, o primeiro que compre dicir é que compartimos plenamente unha idea. O casco histórico é o principal patrimonio urbano, cultural e identitario de noso Concello de Betanzos e a súa rehabilitación constituye unha das prioridades fundamentais para este goberno municipal. Precisamente por iso sorprende que a moción presentada polo BNG ignore a maior transformación que experimentou o casco histórico nas últimas décadas e reduza 5 anos de planificación urbanística e social e un investimento de máis de 5 millóns de euros a cualificalos como unha serie de actuacións illadas, cando a realidade é exactamente a contraria. Todas elas forman parte dunha elaborada planificación estratégica para a recuperación urbana, residencial, comercial, turística e patrimonial do noso Concello. Non estamos ante actuacións puntuais, estamos ante unha planificación estratégica global que se está a executar de maneira progresiva e coordinada. A moción presenta 4 puntos. O primeiro que pide é relativo a valorar o desenvolvemento do proxecto europeo de identidade visual. A valoración deste goberno é extraordinariamente positiva. Por primeira vez Betanzos dispón dunha identidade gráfica coherente para o seu casco histórico, integrada dentro da nova marca Betanzos, cun deseño contemporáneo pero plenamente respetuoso coa historia da cidade e que se acaba de completar co deseño do manual corporativo da marca complementaria para turismo e resto das actividades municipais que están en perfecta coordinación co do casco histórico. Sendo complementarias unha da outra, de xeito que se poderá eliminar a multitude de simboloxía sobre Betanzos elaborada dende fai moitos anos e que non gardan unha liña común, o que non contribuía a definir unha imaxe de Betanzos única, coherente e asociable á nosa identidade. Esta actuación non constitui únicamente en instalar paneis. Inclúi unha nova sinalética unificada, tontes digitais informativos con directorios e información turística, taquillas intelixentes para o mercado, un deseño específico do mobiliario urbano inspirado na creacións de Rafael González Villar e unha nova imaxe urbana que permite identificar o casco histórico como un espazo singular e privilexiado. A identidade dunha cidade non se construye con un único elemento, construíese coa suma de intervencións coordinadas que melloran a experiencia de quen vive nela e de quen a visita. Con elo, estas actuacións forman parte dunha estrategia moito máis amplia que inclúe a penalización progresiva do casco histórico, a mellora da accesibilidade e a renovación dos espacios públicos e a digitalización dos servicios. E, por certo, este proxecto de marca Betanzos, que foi tan criticado por algúns, tanto neste salón de plenos como en redes sociais, foi recentemente galardonado polo Clúster da Comunicación de Galicia co Premio Paraugas na categoría de Solución de Deseño, facendo fincapé na dotación dese premio, en que se cumpriu o obxectivo de ter unha marca e unha proposta de mobiliario urbano que dialogan coa cidade e reforzan o seu carácter, xerando unha linguaxe visual e volumétrica propia. O proxecto dota a Betanzos dunha identidade máis definitiva no seu espacio público, mellorando a experiencia cidadá e a coherencia entre deseño, arquitectura e contorna. Estos son as verbas que dedicaron o Clúster da Comunicación de Galicia no momento que otorgaron este premio. Sobre a segunda cuestión que se recolle nos acordos da moción é explicar o estado do proxecto do Xardín de Travesa. Pois ben, o Xardín de Travesa, pódese comprobar, é unha realidade. Supuxo recuperar un espacio degradado para convertelo nun novo lugar de encontro, descanso e convivencia. Ante unha ruína anterior hai un equipamento público. Como ocorre en calquera espacio público recentemente executado, continúan realizándose pequenos axustes propios da posta en funcionamento, pero iso non significa que exista algún abandono nin ningún fracaso do proxecto, o que demostra os actos xa celebrados nel, incluindo o que fixo recentemente o seu partido.
Como calquera elemento urbano, co seu uso haberá que ir definindo e mellorando as súas prestacións e axustando a distribución do seu mobiliario e instalacións ás necesidades das persoas usuarias. Pero a realidade é que o Xardín de Travesa xa está plenamente integrado no uso diario da veciñanza. Ademais, e para incidir na súa utilidade e aposta do Concello polas zonas verdes e pola mobilidade sostible no casco histórico, acábase de instalar no seu aparcabicis a primeira das dúas novas bases de sistema de bicicletas eléctricas municipais, reforzando precisamente o seu papel como punto de xuntanza dentro da cidade. Entendo que se referían a que había algún elemento tapado nese momento, podería ser este porque recepcionouse no día de onte. Tamén debe lembrarse que esta actuación non é un casco illado. Nos últimos anos que creouse un novo espacio verde no casco histórico, o Parque de Cabildos, con máis de 2.000 metros cuadrados de zonas verdes. Ambos espacios amplían os espacios públicos de estancia, ocio e xuntanza do casco histórico, algo que durante décadas non existía no corazón de Betanzos, no noso casco histórico. O terceiro punto que trata na moción, nos acordos, é sobre a mobilidade, especialmente na Praza Fernán Pérez de Andrade. E probablemente este sexa un dos aspectos onde máis claramente se aprecia a diferencia entre facer propostas e executar solucións. Este goberno non improvisou. Como xa vivimos, elaborou un proxecto integral estratégico de mobilidade para o casco histórico, que alterará unha profunda transformación nesta praza xunto coa apertura do mercado municipal. As novas regulacións do tráfico de vehículos e a instalación do novo mobiliario existente, o que conlevará cando se faga a súa implementación, a plasmar a planificación estratégica dos últimos 5 anos, de xeito que todas as actuacións referidas, unha vez planificadas e xa rematadas, poidan contemplarse no seu conxunto e actuar de forma coordinada e complementaria. Este proxecto contempla a progresiva penalización do casco histórico mediante o control dos accesos por cámaras con lectura automática das matrículas que permitirán a regulación do tráfico autorizado, logrando así a reducción progresiva dos vehículos non comerciais de persoas non residentes no casco e a recuperación do espacio público para os peóns, o que conlevará un claro incremento da actividade comercial e económica. Todas estas actuacións van exactamente na dirección que marca a legislación europea e que están seguindo os principais centros históricos nos últimos anos, o que lle supuxo unha total transformación xerando centros con preferencia para os peóns, cun enorme crecemento económico, mellorando a súa accesibilidade e mobilidade e devolvéndolle as rúas aos seus veciños e veciñas. A instalación de volardos ou maceteiros dun xeito illado, como propón a moción, non resolve por si soa un problema estructural. Dende o equipo de goberno estamos a implementar todas as actuacións xa planificadas nos últimos anos para corrixir os inadecuados usos e costumes que se veñen observando nestas áreas do casco histórico de xeito que se lle devolva a súa importancia patrimonial, social, turística e económica. Con elo, compre salientar que para este caso concreto dos aparcamentos na praza, o Concello optou por unha solución moito máis eficaz, tecnolóxica e permanente, baseada tanto no sistema intelixente de control de accesos que permitirá compatibilizar os usos autorizados coa protección do patrimonio xunto coa nova ordenanza de mobilidade e instalación de mobiliario. Por suposto, e de xeito paralelo continuaremos a executar todas as actuacións referidas para reforzar a prioridade peonil. Un exemplo recente disto é a instalación de sensores de presencia e iluminación intelixente en varios dos pasos de peóns do casco histórico, incrementando a seguridade viaria, reforzando visualmente a prioridade das persoas frente aos vehículos. Todas estas actuacións forman parte da mesma planificación estratégica. E sobre esas alegacións xa está o informe de Secretaría no que se propón a resolución das alegacións presentadas, convocarase Comisión de Tráfico para informar sobre o mesmo, probablemente celebrarase para a semana que ven para aprobar de forma definitiva xa a ordenanza de regularización de acceso ao casco histórico. Por certo, esas firmas, a maior parte delas, e non foi óbice para que non se tiveran en conta, que se tiveron en conta todas, a recollida de firmas en ningún caso poñía para que eran. Estaban todas as follas firmadas, asinadas, pero non poñía o que se estaba asinando en cada unha delas. Eso tamén habería que telo en conta. E o cuarto punto que recollen os acordos da moción presentada versa sobre o mercado municipal. E insinuando que deixa de ser un mercado de abastos e temos que manifestar que isto non é así, que non é certo. O novo mercado manterá 4 postos dedicados precisamente á venta de produtos frescos, un posto para pan, un posto para froita e verdura, outro para peixe e outro para carne. É dicir, mantense a esencia do mercado tradicional, pero ao mesmo tempo adáptase ás novas formas de consumo e ás necesidades actuais das cidades históricas.
A convivencia entre o comercio alimentario e a restauración non só é compatible, senón que é o modelo que están implantando numerosos mercados municipais rehabilitados en España e Europa para adaptar aos novos métodos e formas de consumo. O obxectivo non é de sustituir o mercado tradicional, o obxectivo é garantir a súa viabilidade económica e conservar o edificio nun espacio vivo durante toda a semana, tardes e fins de semana incluídas, xa que cada vez menos xente pode achegarse personalmente a estes mercados polas mañás. Un mercado baleiro non revitaliza un casco histórico, un mercado activo con actividades comerciais, gastronómicas e sociais si o fai. Temos que lembrar, ademais, que a apertura dos primeiros postos está prevista para o mes de xullo, polo que o verdadeiro momento para avaliar o seu funcionamento será unha vez iniciado o servicio. Resulta difícil emitir xuicios definitivos sobre un equipamento que aínda nin siquiera abriu as súas portas debido aos problemas que sufriu durante as diversas licitacións. Respecto ás molestias derivadas da actividade da hostelería, o Concello aplicará exactamente a mesma normativa que en calquera outro establecemento, xa que existe unha ordenanza municipal, existen licencias e autorizacións municipais, existen limitacións horarias e existe unha capacidade inspectora para actuar sempre que sexa necesario. Polo tanto, o dereito ao descanso está plenamente garantido. Non podemos criminalizar as actuacións antes de que se poñan en funcionamento os espacios. Por certo, a día de hoxe están formalizados os contratos de concesión dos seguintes 10 postos, o da cafetería, o da alimentación de panadería e produtos de proximidade, o de alimentación de produtos de proximidade, o de produtos de carnicería e embutidos, está formalizado tamén o da peixería, o de hostelería tradicional, especialmente en cociña galega, o de hostelería tradicional internacional, o de hostelería internacional fusión, o de hostelería internacional de cociña fusión, podéndose levar comida para levar, e a cafetería superior. E están adxudicados, pendientes da formalización de contrato, outros 2 postos que veñen sendo o de froitas e verduras e o posto de hostelería nacional. Polo tanto, hai xa 12 postos que abrirán no próximo mes de xullo, entre os que se encontran a frutería, a peixería, a panadería e a carnicería. Nada máis que engadir nesta primeira intervención, tan só recordar que o documento que vai a regular o casco histórico dende o punto de vista urbanístico non foi apoiado polo Partido Popular porque a día de hoxe ainda non está aprobado, que é o novo PEPRI. O plan xeral era unha ferramenta indispensable para o desenvolvemento económico e urbanístico de Betanzos, pero sobre o casco histórico o documento que realmente pesa é o Plan Especial de Protección do Casco Histórico, que foi entregado recentemente, que xa está prácticamente informado polos técnicos municipais e que se aprobará en próximas datas de maneira inicial por parte do equipo de goberno. Nada máis que engadir. Moitas grazas, voceira nacionalista. Alcaldesa, señora López Cotos non ten o día, ademais das augas fecais, ademais de que o documento que regula a vivenda no casco histórico non é o Pexón, que é o PEPRI. A Comisión de Mobilidade foi convocada esta mañá para o próximo luns día 6. Aí resolveránse esas alegacións ás que vostede facía mención. Ben, indo á cuestión, no BNG sempre dicimos que o casco histórico debe ser ese motor de crecemento de Betanzos porque somos privilexiados con todo este escenario que nos rodea, este patrimonio que nos rodea, que ninguén máis ten agás nós. Debería ser a locomotora do noso tren. Obviamente, nos últimos meses fixéronse os investimentos millonarios no casco, ninguén os nega, nós non os negamos, e que non os podemos negar. Aí están. Poden supoñer que máis de 5 millóns de euros. É dicir, son uns investimentos nunca vistos no casco histórico de Betanzos. Mais a cuestión que traemos a debate non é que se estea investindo ou non, senón se efectivamente ese investimento está mudando as dinámicas do casco histórico e no sentido en que está mudando esas dinámicas. Se queremos afondar nun escenario para os turistas ou se efectivamente queremos facer do casco histórico un lugar de residencia estable para familias que vivan continuamente en Betanzos, que é a nosa liña. Falábanos da nova imaxe de Betanzos, onde vai? Onde van os bancos? É dicir, foi unha cuestión moi polémica, debatímola no pleno, deu lugar a numerosísimos debates. Veu a pleno esa cuestión cunha moción, exacto, tivemos un debate intenso sobre se había inspiración ou non había inspiración niso. Onde van todos eses bancos? Ese investimento de tan grande montante económico en que quedou?
Non mudou nada, quedou en simple maquillaxe. O Parque da Travesa, ben, non é un parque, é unha mole de formigón. E pouca dinámica está a mudar, porque non é usado. Dixo o concelleiro do grupo de goberno, vostedes usáronos, sí, e como usamos, sabemos que hai unha farola no medio que impídate a poñer unha mesa para facer un acto público, que te tes que poñer de lado, porque o farol está no medio, clavadiño. Pouca vida lle deu de momento ese parque ao casco histórico, tampouco mudou ningunha dinámica. O Parque de Cabildos naceu con polémica polo seu acceso a unha zona verde, un espazo estupendo para que os rapaces e as rapazas que van a EMUF, que van ao conservatorio, poidan xogar antes de entrar nas súas clases, despois de entrar nas súas clases. Temos unha zona verde no casco, estupendo, nada que dicir. Sobre o mercado, son case 2 millóns de euros de investimento nun mercado, nun único espazo. É dicir, é unha cantidade importantísima, 1/3 dese investimento do que falábamos no casco histórico é para o mercado. O mercado debe ser un lugar referencial para eses veciños e veciñas que queiran vivir no casco, onde poidan comprar os seus alimentos do día a día e onde veñan xentes que non son do casco a facer as súas compras. O que foi sempre, non? Un mercado de abastos. Os veciños, as veciñas, o que nos amosan é unha preocupación porque se converta nun espazo de botellón, entre comiñas. É dicir, non imos criminalizar a hostelería, non imos nos facer iso, nin moito menos. A hostelería é un motor económico de Betanzos tamén. É dicir, é incuestionable que o sector da hostelería ten moitísimo peso na economía de Betanzos e que hai hostaleiros que son exemplos a seguir no noso concello, mas o que nos amosan os veciños que ven na zona é unha certa preocupación porque iso de alguma maneira se vaia das mans, os horarios sexan máis amplos dos que deberían ser nun mercado, porque iso siga a ser un mercado, e que en lugar de xerar dinámicas para o asentamento de poboación, faga o efecto contrario. De todas as maneiras estamos con vostedes, non imos poñer a venda antes da ferida, deámoslle unha oportunidade tamén a ese mercado para que efectivamente xere sinerxías e se converta nun factor de cambio. Pero, por favor, respetando sempre a eses veciños e veciñas que viven na zona. O que temos claro é que necesitamos revulsivos para atraer veciños e veciñas ao casco histórico. Non queremos que se converta noutro exemplo de gentrificación, de lugar só viable para o turismo, con todo o negativo que pode levar consigo esa cuestión. Era o que pretendíamos debater con esta moción. É dicir, intentar mudar as dinámicas do casco histórico e leválo cara a outro lugar. En esa liña, a respecto da emenda que nos propuñan desde o Partido Popular, voulle ser sincera, non nos interesa para nada o seu voto a favor. Non imos mudar a nosa moción porque non queremos o seu voto a favor. Sabe por qué? Porque o que vostedes queren para o casco non é o que nos queremos. Nos non presentaríamos unha emenda colectiva para que os coches circularan polo casco continuamente. Nos apostamos por un casco peonil en que os nenos e as nenas podan correr polo casco sen o perigo de que un coche os atropele, en que a xente poida pasear o casco, vivir o casco, estar tranquilo no casco. Non nos interesa o seu voto porque para nada compartimos a visión. Bueno, nós temos visión sobre o casco. Non sei se vostedes a ten. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Moi breve. Non voy a entrar en esta polémica que creo que es innecesaria. Nuestra cidade de todos os betanceiros, tenemos que cuidarla y sobre todo confiar en nuestros técnicos municipales que son los primeros interesados en conservarla e mejorarla para el bien de todos os betanceiros. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Nós temos visión sobre o casco, non só temos visión. Aquí hai unha concelleira que vive no casco e ten un comercio no casco, polo tanto sabe ben o que queremos a xente do casco. Despois, o que firmaron todos os veciños e veciñas que levou o Partido Popular e que presentou aquí sabían perfectamente cada un o que firmaba. E despois, con respecto ás augas fecais do edificio, evidentemente, todo o que dixo é certo. Pero ben, se ven que están saindo augas fecais durante días, semanas, cara á rúa, e que encima, o sea, hai xente que non pode abrir as ventanas do edificio, que vale que o problema é do edificio e que non, o sea, o Concello non pode facer absolutamente nada. Pero o cheiro que daba, o sea,
iban abellas ao lado dun parque. O sea, e fomos nós, dende o Partido Popular, evidentemente non solucionamos o problema do edificio, pois porque tampouco podemos. Pero sí que chamamos a unha empresa que desatascou esa zona, limpiou a rúa e ahora mismo, pois, polo menos nunha temporada, non se repetirá o problema. Pero é mirar un pouco por esa zona, vamos, polo que está pasando. Mais nada, e remítome a miña primeira intervención. Bueno, o noso voto será abstención. E remítome a miña primeira intervención. Moitas grazas, voceiro do equipo de goberno. Grazas, señora alcaldesa. Ben, sobre isto último, tampouco quero polemizar nin descentrar o debate sobre esta partida, non, de a pelota para un lado e para o outro. A propiedade se requeriu en varias ocasións por parte do Concello que tiña que solucionar o problema e fixeron caso omiso. O Concello en varias ocasións realizou a limpeza e o desatasque desa infraestructura. Pero que non podemos dentro do Concello facelo de maneira permanente porque que dirán o resto dos veciños? O sea, vamos a dedicarnos ahora a desatascar acometidas privadas, a limpar chapostos, limpamos os canalós de todo o casco histórico dentro dun programa municipal de actuación en propiedades privadas. O sea, non pode ser. A propiedade ten que cumplir. E o Concello o fixo en varias ocasións e se lle requiriu en multitude de ocasións de que tiñan unha conexión mal feita. O sea, polo tanto, o Concello fixo máis do que tiña realmente que facer, precisamente por darlle solución a veciños e veciñas para que non tiveran que sufrir con tanta frecuencia unha mala praxis e unha desatención por parte dos propietarios do edificio. Polo tanto, o Concello actuou en todo momento e requeriu en todo momento aos propietarios. Sobre centrar o mobiliario urbano e a marca Betanzos en esos bancos, cando é moito máis que todos eses bancos, citan na moción de que só se conserva o circular de Lanzós e vostede invoque, tamén dixo que hai dous na Rúa Travesa, pero a Praza do Campo tamén é casco histórico e hai os bancos metálicos ao longo de toda a acera diante do xuzgado, diante das oficinas bancarias, diante do propio Concello, esos bancos circulares, e hai máis bancos que se retiraron e que serán recolocados, como ben dicía, no momento de forma conxunta en que se poña en funcionamento ese control de accesos. Tamén é certo que esos bancos de travesa houbo dous accidentes con dous vehículos que non deberon de ver os bancos e que os destrozaron totalmente e son irrecuperables. Esos dous bancos, evidentemente, non poden volver ao seu lugar de orixen porque están totalmente destrozados. Pero é moito máis que esos bancos, todo o mobiliario. Podemos poñer o exemplo da sinalética en edificios, que tamén, non sei se foi froito dese furor de redes sociais, que sufriron actos vandálicos día tras día, foron a maior parte deles arrancados, tirados, torcidos, pintados, e están para reparar, xa están reparados e despois da feira medieval volverán a ser colocados no seu punto orixinal. Sobre o acceso ao Parque de Cabildos, a idea inicial, como ben saben, era outro acceso, non se puido materializar e o que se materializou foi o único acceso que permitiu patrimonio. Entón tiñamos que elegir, queremos o parque, si ou non, se o queremos vai con este acceso e se non queremos este acceso non hai parque. Postos na balanza, preferimos executar ese acceso. Visualmente ten un impacto, sí, pero é un acceso que se pode desmontar en calquer momento, é unha actuación branda, entre comillas, a pesar do seu impacto visual, e cando se poida dar solución ao outro acceso que se formulaba, si se pode chegar a dar, pois farase e o impacto visual será totalmente distinto. O tema do mercado é unha convivencia entre venta de produto de proximidade a través desos 4 postos con unha actividade de hostalaría que creemos que vai a funcionar, hostalaría de calidade e baseada nese produto de proximidade, pero chegar a decir que eso se pode converter nun botellón, pois é casi como decir que as calexas se poden chegar a convertir nun botellón, cando non é nada diso. É un espacio dentro do casco histórico no que os veciños e as veciñas, os visitantes que veñan á nosa cidade, pois poderán compatibilizar a compra de produto de proximidade
con o desfrute dunha hostelería de calidade, evidentemente dentro dos horarios que permite a legislación e que podería ter calquer outro establecemento que se instale no casco histórico. Xa para rematar, dúas actuacións das que non se están a falar e que tamén van dentro dese plan planificado, valga a redundancia, que se comezou fai 5 anos, que é o primeiro, a recuperación da antiga edificio da Policía Local nun centro de interpretación turística e de interpretación da muralla, que vai a ser un ítem importante, novedoso, que vai a repercutir no bo funcionamento do casco histórico e a que, ademais, a maiores, como ben saben todos e todas, pois vai a levar aparellado a instalación do edificio do Museo do Antigo Reino de Galicia, que no cal estiveron interesadas outras vilas, outras cidades, como Coruña, como Santiago de Compostela, pero veu a Betanzos grazas ao traballo realizado por técnicos da Deputación Provincial da Coruña e por técnicos municipais que adaptaron o proxecto para poder darlle cabida a este museo. E, polo tanto, tamén vai a ser algo novedoso na nosa cidade e algo único que non hai en outros concellos da provincia nin da comunidade autónoma. E o outro ítem no que se falou a colación das manifestacións da voceira do Partido Popular é a aprobación do novo PEPRI, non? Que vai a facilitar, dentro da legalidade vixente, pois a recuperación do casco histórico, a rehabilitación e a posta en valor das edificacións, facilitando todos os trámites dentro, reitero, da normativa de patrimonio a que estamos que temos que asumir todos os concellos de Galicia, pero dando as facilidades que permite esa lei de patrimonio e a lei do solo de Galicia. E xa, para rematar, unha frase que recollen na súa moción, que é a carencia de servicios e dotacións comuns que hai noutras partes da cidade. No casco histórico temos a Delegación de Facenda, no casco histórico temos a Escola Infantil Municipal, no casco histórico temos o noso conservatorio, no casco histórico temos as nosas oficinas municipais, no casco histórico temos ese novo edificio de interpretación turística, no casco histórico está o Centro Social da Terceira Idade, no casco histórico están as oficinas do Concello de Betanzos, no casco histórico está a Aula de Cultura, no casco histórico está o Salón Azul. Polo tanto, eu creo que hai máis servicios e dotacións comuns que no resto do municipio. Nada máis que engadir e, evidentemente, o noso voto vai a ser favorable porque o que se pide na moción é que creo que xa o contestei aquí e reiterar, non son accións illadas, senón que é unha acción planificada na que se invertiron fondos europeos que podíamos destinar para outras cuestións dentro do noso concello, pero apostamos dende o Concello de Betanzos en centrar todos os esforzos económicos que poderían chegar da Unión Europea no noso casco histórico e falábamos moitas veces das arcas municipais, gran parte dese desaxuste que se produciu no seu momento foi polas inxentes cantidades de diñeiro que tuvo que poñer o Concello para poder levar a cabo estas infraestructuras. Pero mesmo que decía co acceso de Cabildo, si queremos parque ten que ir con ese acceso, si queremos un novo mercado, un novo edificio, uns novos parques, e unha digitalización do noso casco, pois había que buscar fondos dende o Concello, como calquera familia ten que endebedarse a través dos créditos para despois pagalos de forma sostida, pois o Concello tivo que facer iso, pero para facer obras, non para malgastar os cartos. Nada máis que engadir nesta intervención. Ben, pois debatido a moción, señor secretario, que se someta á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Pois queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, dos concelleiros non adscritos e do Partido Socialista e a abstención do Partido Popular. Punto seguinte. E o punto quinto, moción do BNG sobre o centenario de instalación do Palco da Música e a obra de González Villar. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. O Palco da Música do Cantón constitúe unha das imaxes máis icónicas da cidade de Betanzos e é, ademais, o punto de encontro para as betanceiras de calquera idade.
Ao longo da historia, Betanzos tivo diferentes palcos ou quioscos da música. O anterior ao actual ten grande importancia na historia sociolingüística de Galiza, o ser o escenario o primeiro mitin político en galego, de Luis Freire. Mais o que hoxe conservamos foi construído e instalado no Cantón en 1927. Ben, iniciouse a súa instalación no Cantón en 1927 e foi declarado ben de interese cultural no seu día. Foi deseñado polo arquitecto coruñés Rafael González Villar na década dos 20, mais o seu zócalas xa fora proxectado por Francisco Martínez Santiso en 1913. De feito, é este último que escolla a súa localización no Cantón Grande. Por tanto, a súa construción constou de dúas fases, en 1913 como ano de creación do zócalo e o 27 para a colocación do balcón. Así, podemos dicir que o Palco da Música de González Villar e Martínez Santiso estará de centenario en 2027. Ademais do palco, a González Villar debemos o mobiliario público do Cantón Pequeno, farois e bancos, que xunto co palco e a fonte deron lugar ao popular Verde Betanzos. Parece que trazou tamén os deseños do xardín do palco modificado hai xa uns anos e o da Praza de Galiza, desaparecida hai décadas. Ademais, na súa faceta de arquitecto municipal, deseñou redes de acometida e pavimentación con lousa de varias rúas do centro histórico, proxectou vivendas particulares e a súa obra máis enlleira foi a Fábrica da Luz. No BNG xa temos presentado propostas en anos anteriores para realizar eventos culturais ao longo do ano cun motivo común e cremos que en 2027 pode ser o ano do palco e de González Villar, poñendo en valor este elemento icónico do noso concello e o seu deseñador. E por iso traemos a plena aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Goberno local a deseñar un ciclo de actividades alrededor do centenario da instalación do Palco da Música, como ciclo de concertos ao aire libre, bandas de música, rondallas e grupos de música de diferentes estilos, un ciclo de teatro no exterior con obras para todas as idades e de todos os xéneros, desde o teatro clásico ao monólogo, ou conferencias sobre o palco e os seus autores, González Villar e Martínez Santiso. En segundo lugar, instar o Goberno local a poñer en valor a figura e a obra de Rafael González Villar, quer no noso concello, quer noutras institucións, a través de medidas como realizar unha campaña de divulgación en internet, redes sociais, vídeos da obra e dos proxectos do arquitecto, organizar unha mostra cos proxectos, deseños e bosquexos que ten o concello, entre outro material, ou deseñar un roteiro específico sobre a obra do arquitecto que teña o palco como centro. En terceiro lugar, instar o Goberno local a garantir a protección da obra de González Villar e, por último, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Grazas. Grazas, concelleiro non adscrito. E a señora alcaldesa, bueno, vexome na obriga antes de dirixirme a esta, de falar desta moción, de realizar unha cuestión de orden e pedir al paro á alcaldía tras a manifestación da señora voceira do BNG, nese caso, despois da primeira intervención con micrófono pechado. Nos, os dos concelleiros, fomos conscientes dun insulto, non o temos en conta, mais entendemos que esta institución merece moito máis nivel, nada máis. Xa centrándonos nesta moción, deixar claro que vemos esta iniciativa como boa e necesaria, recoñecemos que calquera iniciativa que poña en valor o patrimonio local é positiva e por nós compartida no seu obxectivo xeral. O Palco da Música é unha das mostras de mobiliario urbano máis identificativas de Betanzos. Agora ben, o contido histórico desta exposición de motivos presenta varias imprecisións relevantes que convén aclarar. Como é habitual nestes asuntos, pois nós consultamos a persoas expertas na materia, como non pode ser do outro xeito, e máis, contando en Betanzos, pois probablemente cos mellores coñecedores destas cuestións de mobiliario urbano en Galicia. E destas conversas mantidas, pois desprendemos a seguinte información. O primeiro é que non houbo dous palcos anteriores ao Palco da Música deseñado por González Villar, sino en tres. Un de 1894, que foi construído polo canteiro local Serafín Fontela, este conformábase por un zócalo de cantería. Outro de 1904, que sustituiu a este de 1894, que foi proxectado por Francisco Javier Martínez Santiso. Este ergueuse cunha estrutura superior de madeira e ese é o palco no que Manuel Luis Freire deu o primeiro discurso público en galego. O 21 de decembro de 1909, este Palco da Música foi destrozado por un vendaval. Logo ven ese palco de 1913, con proxecto tamén de Martínez Santiso, que foi executado polo canteiro Jacobo Crestar Faraldo, cun zócalo de pedra e cunha cubrición de madeira. Xa en marzo de 1925, o alcalde Emilio Romai Montoto acorda modificar
ese palco de 1913 é cando se lle encarga a González Villar un novo deseño. Foi no pleno do 24 de febreiro de 1926 cando se aprobou o novo proxecto de González Villar, que tuvo que volver a pleno o 5 de xullo de 1927 para aprobar un novo presuposto. E xa foi en febreiro de 1928 cando se diron por finalizadas as obras. Polo tanto, tendo en conta o que lles acabo de explicar, que non o digo eu, que o din as persoas que saben e as que nós sempre temos en conta e sempre lles consultamos este tipo de temas, a primeira conclusión clara é que a cronoloxía desta moción simplifica un proceso histórico moito máis complexo con varias fases anteriores. A segunda conclusión é que a data de 1927 non se axusta á finalización efectiva das obras, segundo tanto a documentación técnica como a histórica disponible. Este aniversario que vostedes están a plantexar debería de ser celebrado en 2028. É unha terceira cuestión relevante e que xa foi debatida e abordada neste salón de plenos con varias diverxencias, sobre todo entre o que lles fala e a señora alcaldesa, é que non existe documentación nin técnica nin histórica que poida atribuir a González Villar ningún deseño do mobiliario do cantón, solamente o palco da música, pero sobre iso non imos a falar agora. Dito isto, nós non cuestionamos a relevancia do palco da música nin a importancia da obra do arquitecto González Villar, forma parte indiscutible do patrimonio arquitectónico de Betanzos, pero sí consideramos imprescindible que para realizar unha conmemoración institucional vayamos aos datos e contrastemos os datos e non simplifiquemos nin distorsionemos o relato histórico. Apoiamos o fondo da proposta no relativo á posta en valor do patrimonio municipal, pero entendemos que calquera programación conmemorativa debe partir dunha revisión previa e rigorosa da cronoloxía das autorías co obxectivo de garantir a máxima fiabilidade institucional, porque o patrimonio non necesita ser adornado, necesita ser explicado con precisión. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois hai que recoñecer que esta é unha desas mocións nas que resultaría difícil xustificar que non estiveramos todos de acordo. Ninguén pon en dúbida que o palco é un dos símbolos máis recoñecibles e icónicos de Betanzos e, polo tanto, ben merece que aproveitemos a efeméride do seu centenario para divulgar a súa historia e para seguir poñendo en valor como elemento destacado do noso patrimonio, sexa no 27 ou no 28. Ademais, pensamos que calquera iniciativa ou proposta que contribúa a reforzar a programación cultural é positiva para Betanzos e máis aínda se serven para lembrar e dar a coñecer a figura e obra dun persoeiro como Rafael González Villar. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable, simplemente lle pedimos ao Goberno que se materialice nunha programación concreta. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas. Delegada de Cultura, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, a moción que nos trae esta tarde o Bloque Nacionalista Galego consta de dous puntos diferenciados. Por unha banda, no punto primeiro, con motivo das efemérides do Palco da Música, realizar actos que poñan en valor este elemento arquitectónico. O Palco da Música é, por suposto, un dos elementos arquitectónicos distintivos da nosa cidade. Pode que diga algún dato histórico agora que non este totalmente correcto, pero alá que vou. O actual palco sustituíu a outro anterior modernista construído arredor do ano 1903 e que a súa vez sustituíra un pequeno quiosco que non era palco, datado en 1894. Todo isto relacionado cas múltiples actividades da bella Academia de Música que foi fundada no ano 1854. O arquitecto Rafael González Villar foi o encargado de deseñar o novo palco e o resultado é unha obra cun estilo moi persoal feita entre o ano 1927 e o ano 1928. O autor acouta un espazo aberto cun podio de planta octogonal e cuberta circular unidos por medio de esveltos piares de pouco grosor. O efecto decorativo dos distintos elementos, como unha cuberta circular aplanada de zinc, o efecto do conxunto das lámpadas en distinta posición, as varandas graduadas con motivos xeométricos e os remates superiores dos piares na cuberta reflicten o estilo do autor. A súa cor característica, que ven reproducida tamén nas varandas e nos farois das inmediacións do Cantón e da Porta da Vila, deu lugar ao chamado Verde Betanzos, é un dos moitos e curiosos sinais da nosa cidade. A moción proponnos que neste próximo 2027
Para celebrar este centenario realicemos actividades tales como ciclo de concertos ao aire libre, de bandas de música, de rondallas, de diferentes estilos, ciclos de teatro no exterior, con obras para todas as idades e xéneros, conferencias sobre o palco e os seus autores, González Villar e Martínez Santiso. Entendo que se refiren a facer algo especial para festexar a data, idea que en principio conta con todo o noso apoio, xa que nos parece oportuno facer algo especial. Só dicir que en maior ou menor medida ou con maior ou menor éxito, este tipo de actividades se levaron a cabo en diferentes momentos. O Betanzos para que se construiu o palco e a súa localización non é de ningunha maneira orixinaria e a acústica do palco tampouco é a que era. Cando se emprazou estaba situado nunha zona despexada, sen estradas e a acústica orixinal con xans de madeira tamén se foi perdendo nas reformas emprendidas. Isto o digo porque en canto ás actuacións musicais realizáronse recentemente durante os anos 2022 e 2024 o programa que chamamos O Palco Resoa e a idea partiu por esa necesidade de darlle vida ao palco e fixéronse nas mediodías dos meses de maio deses anos concertos acústicos que necesitasen de pouca técnica porque a verdade é que o tamaño do palco fai que un grupo moi grande non caiba e unha formación de 4 ou 5 como máximo é o que máis adapta ao seu tamaño e ademais ten que levar técnica asociada, pois como xa dixemos, a acústica xa non é a de hai 100 anos. Así mesmo a varanda que rodea o palco e que é un dos elementos arquitectónicos e artísticos máis especiais minguan a visibilidade das persoas que estean fora do palco para calquera actuación escénica como obras de teatro en menor medida dun monólogo, claro, con unha persoa soa. Tamén se fixeron conferencias alrededor do palco, en conferencias do anuario e sobre todo cando foi a súa restauración no ano 2016. En calquera caso, como xa dixen, parécenos que é adecuado que neste ano, ou no ano que ven, pero que sexa no 2027, pensemos en actividades que se poidan facer nesa localización para festexar tan importante data. Por outra banda, a moción fala do arquitecto que construíu o palco e propoñen poñer en valor a figura e a obra de Rafael González Villar, a través de campaña de divulgacións por internet, redes sociais, vídeos, etc., da obra e dos proxectos do arquitecto, facer mostras cos proxectos e un roteiro específico sobre a obra do arquitecto que teñan o palco como centro. Non serei eu a que poña en dúbida a importancia de González Villar, a importancia que ten González Villar na arquitectura do noso pobo e que atribúe ese iconismo especial tan recoñecible da nosa cidade. De González Villar son edificios privados como a Fábrica da Luz, a Casa do Pobo, a Casa Núñez, o Cine Capitol, outros moitos tamén. Municipais como as escolas Jesús García Naveira, o Palco da Música, obras no Liceo como o Portal ou a Varanda das Escaleiras Interiores e os bancos. No ano 2017, o Concello promoveu a exposición Rafael González Villar, Arquitectura dunha época en Betanzos, organizada polos arquitectos José Manuel Vázquez Mosquera e María del Carmen Calatayud Romero. A mostra permaneceu aberta ao público na Sala Xesús Núñez do edificio Arquivo entre o 1 e o 29 de outubro do 2017, acadando unha excelente acollida. Con motivo desta exposición, editouse un catálogo publicado pola Deputación Provincial da Coruña no que se recompilaron planos, fotografías e documentación histórica relativa á obra do arquitecto. Exemplares desta publicación permanecen a disposición do público na Oficina de Turismo e entre os anos 2018 e 2022 foron entregados ás persoas participantes nas visitas guiadas. Pode tamén pensarse agora en facer nesta sala itinerante que temos no museo unha exposición referente a él, que tamén sería moi acaecida nesta efemérides. A Concellería de Turismo, a través da Oficina Municipal de Turismo, ven desenvolvendo dende o ano 2013 un programa estable de visitas guiadas realizado polo persoal municipal con acreditación oficial. Dende a súa creación, un dos 5 roteiros que integran esta programación é o roteiro Betanzos Modernista, o legado de Rafael González Villar, co obxectivo de divulgar uns dos períodos máis relevantes da historia urbanística e arquitectónica da nosa cidade. Ao longo destes máis de 12 anos, leváronse a cabo numerosas actuacións de difusión e posta en valor deste patrimonio. En primeiro lugar, 27 visitas guiadas específicas dedicadas única e exclusivamente ao modernismo e que tiñan o seu punto de atención, por suposto, no Palco da Música.
Ademais, este patrimonio constitúe un elemento transversal noutros roteiros promovidos pola Oficina de Turismo, como o roteiro do Centro Histórico ou adicado aos Irmáns García Naveira ou o denominado Betanzos nas olladas dos artistas. Paralelamente, elaborouse tamén un folleto divulgativo específico sobre o roteiro, distribuído gratuitamente na Oficina Municipal de Turismo. Coa renovación da web municipal de turismo, incorporouse tamén unha versión autoguiada que permite realizar este itinerario de maneira autónoma. O roteiro modernista contou cunha ampla difusión en diferentes medios de comunicación especializados e generalistas, entre outros a Voz de Galicia, o Art Nouveau de Coruña, o Turismo de Betanzos e o Ideal Galego. En fin, entendendo a moción como unha moción positiva que coa achega de ideas e actividade cultural do ano que ven, entendendo que en canto á segunda parte da moción todo o que se fai todo o que facemos pódese intentar mellorar e incluso incrementar, o noso voto, por suposto, vai a ser positivo. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois unha vez máis intentamos traer unha moción para activar ou darlle un pulo ou un aire especial á programación cultural do ano 2027 de Betanzos. Foi o que quixemos facer co Bicentenario de Faraldo, ou co ano Castelao, o Centenario de Matilde Anderson no seu momento, e nesa liña seguimos facendo esas propostas. E miren, de verdade, funcionan tan ben esas propostas para reactivar a cuestión cultural que pedimos conferencias e xa non las dan in situ, xa temos acceso a leccións magistrais e case a teses de doutoramento sobre a cuestión en debate. Ben, como dicíamos na primeira intervención, o inicio da instalación do Palco da Música foi no 27, e estendeuse ao 28, así o dixemos. Por tanto, vanse facer eses 100 anos do inicio da súa colocación, aínda que podemos facer unha programación bianual para que ninguén se ofenda, nin se sinta mal coa data. Creo que todos estamos de acordo en que é unha imaxe icónica da nosa cidade, ademais vinculada co grandísimo nome de Rafael González Villar, que é ese outro das grandes arquitectos do que Betanzos está cheo de grandes exemplos da súa obra, e que temos argumentos máis que sobrados para dedicarlle a programación dese 2027, mesmo de 2028, a ambos os elementos, e mesmo estendelo a toda a decoración do cantón ou máis alá. Nos ofrecemosles un caramelo, creo que xa case deseñou a proposta cultural alrededor deste tema, e agardemos que saquen todo o proveito sobre este tema para beneficio de toda a actividade cultural de Betanzos. Grazas polo apoio e nada máis. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Pois, lóxicamente, no fondo estamos totalmente... No fondo e no comezo. Estamos totalmente de acordo en estas iniciativas culturais. Faltaría máis. Non son leccións magistrais. Se quere falar de teses doutorais, pois sí, mire, nos consultamos unha, aquí ya teño, que fala da fundición nos anos... dos primeiros anos do século XX en Galicia, e sí, fala do Palco da Música, e é un orgullo. Entón, se queremos facer cousas, vamos a facer as cousas ben. Entonces, por dar datos históricos e corroborar os datos históricos antes de facer unha conmemoración, non pasa nada, por moito que parece que non lles guste. Pasou tamén que a crónica troiana, pediron moitas cousas e moitas veces, cando veñen temas deste tipo históricos a este pleno por conta do BNG, hai algún experto, algún historiador que se bota as mans á cabeza. En fin, estamos todos de acordo e imos a darlle para adiante, sexa en 2027 ou en 2028. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira popular. Máis nada, gracias. Voceira do equipo de goberno. Reiterar o noso apoio á moción, que dende o noso departamento estamos encantados de que nos acheguen ideas que se poidan facer, sobre todo se as ideas son interesantes, máis alá de que o ano concreto sexa o ano 2027 ou o ano 2028, se pode festexar ou o seu inicio ou o seu final, que máis dá. E o importante é pois adicarlle parte da nosa actividade dentro dos medios que temos, tanto económicos como humanos, a poder facer actividade que poña en valor, xa non tanto que poña en valor, que creo que lle damos un valor importante en Betanzos ao palco, como xa dixen, a través de moitas actividades que temos organizadas, senón en divulgar, en facer tamén chegar pois aos nosos pequenos, a xente que non saiba como a min o millor de toda a historia que ven detrás do palco, e creo que sí que é moi interesante poder acoller estas actividades no vindeiro ano 2027.
Ben, pois entendo que esta moción se aproba por unanimidade de todos os grupos. Eu vou a propoñer que esas actividades para celebrar a efeméride comencen no 27, rematen no 28 e celebramos o inicio e o remate desa magnífica obra e que todavía fai máis grande a Betanzos, como todo de González Villar, incluídos os bancos. Punto seguinte, señor secretario. O punto sexto, a moción do BNG sobre os usos dos pabillóns polideportivos de Betanzos. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. A oferta deportiva do Concello de Betanzos articúlase a través dos clubs deportivos municipais e numerosas entidades deportivas que ofertan actividades de todo tipo e que constan con centos de persoas asociadas tanto a nivel profesional como afeccionado. Estes clubs desenvolven os seus adestramentos e as súas competicións nas diferentes instalacións públicas, ben sexan nas municipais, ben sexan nas instalacións educativas, no pabillón do CEI Vales Villamarín e nos do Francisco Aguiar e as Mariñas. O crecente número de clubs e a diversidade dos deportes que se están a aparecer fan que os espazos sexan escasos ou teren que compatibilizar o seu uso coa actividade docente nos centros educativos. Hai un par de anos o BNG chamaba a atención sobre as reivindicacións das persoas que practicaban bádminton, que tiveron que trasladarse a outro concello ou carecer dun espazo en que poder adestrar en Betanzos. Co paso do tempo, esta situación non mellora e son numerosos as deportistas que nos trasladan unha serie de problemáticas que teñen que ver coas instalacións e co desenvolvemento e os seus adestramentos. O pabillón municipal carece dun espacio para ningunha asociación, posto que o seu horario está copado polo fútbol sala. O mesmo acontece cos pabillóns do Vales, onde se desenvolven as actividades extraescolares e ao do Aguiar, copado polo baloncesto. No IES As Mariñas radica a actividade do Club de Baloncesto, Club de Ximnasia Rítmica, un club de tiro con arco e o Club de Atletismo. Desde estes clubs indícannos que necesitarían máis horas de uso dos pabillóns. Eses espacios non son suficientes para toda a oferta deportiva betanceira, que leva consigo que algúns destes clubs teñan que realizar os seus encontros en instalacións de concellos veciños ou que estean a considerar a súa mudanza definitiva. No BNG apoiamos as necesidades de todas as entidades e consideramos que o Concello de Betanzos debe dar un paso adiante a afrontar esta problemática, é dicir, compre reunir o Consello de Deportes de Betanzos, escoitar as necesidades das entidades e elaborar un cronograma para solucionar as problemáticas que teñen que ver coas instalacións deportivas, dándolle cabida a todas as asociacións e clubs e incluindo o Polideportivo de Guiliade como instalación de uso dos clubs. Por todo o canto acontece, traemos a aprobación dos seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno local a convocar o Consello de Deportes en que se trate o uso dos espacios municipais, en que se elabore un cronograma de usos destes espacios. 2. Instar ao Goberno local a incluir o pabillón de Guiliade dentro dos espazos que se poden usar os clubs deportivos para adestrar, realizando as melloras que sexan necesarias para o seu uso. E 3. Facultar a alcaldía e concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas foran necesarias para cumplir estes acordos. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Señora alcaldesa, el pabellón municipal tiene que generar toda clase de deporte y organizar de forma justa los horarios para que todos los clubs y escuelas deportivas de Betanzos puedan usarlo, incluyendo también el pabellón de Guiliade, y así aumentar las posibilidades de nuestros jóvenes para su uso con más frecuencia y disfrutar del mismo. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos. A saturación das instalacións deportivas que están a padecer tanto clubes como familias de Betanzos e que se describe claramente na moción non deixa de ser, en certo modo, unha nova relativamente boa. O feito de que a práctica deportiva siga a medrar no noso concello sempre é positivo, tanto se falamos de saúde como de socialización. O que non é tan positivo é que o goberno local non se anticipase a esta situación para adoitar as medidas necesarias. Por isto parécenos razoable a petición do Consello de Deporte e que se amplíe a incorporación do pabillón de Guiliade, que xa se cedeu nalgúnas ocasións, para incrementar a oferta de espacios dispoñibles. Polo exposto, o noso voto vai ser favorable.
Moitas grazas. Delegado de Deportes, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, debatimos unha moción do Bloque Nacionalista Galego sobre cuestións fundamentalmente de espazos a clubes deportivos. Eu quixera nesta primeira intervención facer un repaso de todo o que se está a facendo, a organizando dende a Concellería de Deportes e, bueno, salvar unha serie de incorreccións que se mencionan na moción a respecto dos espazos dos clubes deportivos. Non? Antes de comezar co tema dos espazos, afirman e din que a oferta deportiva do Concello de Betanzos articúlase a través dos clubes deportivos. Eso é certo, pero hai actividade deportiva organizada directamente dende o propio Concello de Betanzos. Sei que non é debate desta moción falar desa oferta deportiva, pero non o 100% da oferta deportiva radica na actividade dos clubes. Hai ximnasia de mantemento durante todo o ano en numerosos locais sociais, hai rutas interpretativas guiadas, acabamos de rematar o Camiño de Santiago, tema da piscina, complexo deportivo do Corregal, organizamos as marchas de primavera ciclistas, é dicir, hai unha serie de actividade que si é directamente organizada polo Concello de Betanzos con ou sen o apoio dos clubs locais. Se os clubs locais queren participar, evidentemente nós nos apoiamos neles, pero é certo que o grosso da actividade deportiva si radica nos clubes deportivos. Estamos de acordo co que se expón nos primeiros parágrafos na moción, falan dun crecente número de clubes deportivos e é verdade, son numerosas as modalidades deportivas que están chamando á porta do Concello para poder instalarse aquí en Betanzos e nós o que lles dicimos sempre é que ese crecemento ou esas novas incorporacións teñen que ser sostibles. Nós temos un problema de espazos real, importantísimo, non somos capaces de acoller no noso termo municipal a toda a actividade que temos no noso Concello e a chamada de outras modalidades deportivas pois xenera un problema que xa temos na actualidade. Aínda así, inténtase falar coas directivas dos institutos, do CEI Francisco Vales Villamarín e a toda agora sempre tiveron a ben ceder os pabillóns tanto do Centro de Educación Primaria como dos institutos para unha actividade deportiva municipal adicada fundamentalmente para nenos e nenas. A actividade deportiva de base, sexa ou non sexa federada. Un dos exemplos é o tema da ximnasia rítmica. Nos, cando veo un clube deportivo a querer ofertar esta actividade deportiva, nós tivemos que ser francos e reales con eles e dicirlles a realidade en canto a espazos deportivos, que era moi complicado poder instalarse aquí, pero, bueno, entre todos conseguimos que no día de hoxe pois esta actividade sexa real no noso Concello, cunha estabilidade horaria ao longo de todo o período escolar, grazas, neste caso, no caso concreto do Clube de Ximnasia Rítmica, do IES Mariñas e da súa dirección, pero nós tamén temos que, chegado este punto e con esta problemática, deixarlle claro aos clubes que compiten, adestran ou xogan nas nosas instalacións que polo menos a prioridade que teñen que ter uns clubes sobre outros é que estean rexistrados debidamente no noso Concello. Hai clubes, sobre todo que adestran no IES Mariñas, que non están rexistrados no rexistro de asociacións do Concello de Betanzos e iso ten que ser un requisito indispensable. Si temos clubes locais que si o están, son clubes históricos con moitísimas licenzas que non teñen espazo suficiente para poder adestrar. Entón, bueno, hai modalidades deportivas que están nese proceso de inscripción aquí no rexistro de asociacións, pasarán a ser un clube deportivo máis, pero a realidade é que e os espazos son os que son. Falan do pabellón municipal e que o seu horario está copado polo fútbol sala. Fixen un repaso pequeno sobre as horas que comparten fútbol sala e o Santo Domingo de Betanzos. E, bueno, aproximadamente de luns a venres o fútbol sala acapara 25 horas semanais, evidentemente son de tarde, e 12 horas semanais o clube de baloncesto.
o fin de semana eles organizan indirectamente, ou sea, directamente, sin o apoio ou o permiso do Concello das súas prácticas federadas deportivas. Haberá fines de semana nos que sexa o baloncesto que cope o pabillón deportivo, ou haberá fines de semana o que sexa o fútbol sala o que o faga, pero entre eles se arranxan, xa se arranxaban históricamente con Tocayo como presidente, e agora coa nova directiva do Club Santo Domingo seguen a ter unha comunicación fluida, e así debe de ser, porque facilita moitísimo o traballo do Concello. Pero estes dous clubes están xogando partidos en concellos limítrofes, concellos da nosa comarca, porque o noso pabillón municipal non é capaz de absorber toda a actividade deportiva federada existente xa por parte fundamentalmente destes dous clubes. Entón, abrir o melón, o pabillón, a máis modalidades deportivas implicará evidentemente pois que isto se complique todavía máis. Nós queremos aproveitar para agradecer a colaboración dos diferentes concellos que prestan de forma desinteresada e os seus pabillóns deportivos, concretamente dos concellos de Bergondo, Concello de Sada, Concello de Miño, que prestan aos clubes betanceiros os seus pabillóns para que poidan desenvolver ali a súa actividade federada con nenos e nenas. Entón, as horas do pabillón municipal non son todas copadas polo fútbol sala, sino que convive tamén o baloncesto, que tamén afirman que no pabillón do Vales Villamparín se desenvolven actividades extraescolares e, a continuación desas actividades extraescolares, o clube de baloncesto utiliza o pabillón ata prácticamente as 12 da noite, e é certo que no Illes as Mariñas conflúen unha serie de clubes que teñen menos representación en canto a número de licenzas, nas que está tamén o clube de baloncesto, o clube de ximnasia rítmica que xa comentei, un clube de tiro con arco que creo que esta temporada xa non adestrou no Illes Mariñas en toda a temporada, precisamente porque non son un clube de Betanzos, son un clube de outro concello, e nós queremos darlle horas, as poucas que temos, a clubes deportivos que sí están aquí debidamente registrados. É unha mágoa que se tiveran que marchar, e un clube de atletismo, corrixo, e son os dous clubes de atletismo existentes agora na actualidade que están indo a adestrar ao pabillón do Illes as Mariñas. Entón, claro, se xa está copado e colapsado, as horas son as que son, hai nenos que eu adestro de 8 anos que acaban de adestrar ás 8 da tarde. Entón, é imposible meter a máis xente antes que eses nenos. É algo que xerou un debate non no Consello Municipal de Deportes, porque nós sí que entendemos, ou eu personalmente entendo, que quizáis ese non é un espazo para falar de toda esta problemática, porque hai moitos clubes aos que non lle interesa esta problemática. Hai clubes que teñen as súas instalacións, sexan privadas ou públicas, pero que non utilizan pabillóns, fala de clubes ciclistas, de taekwondo, de piragüismo. Entón, isto é un problema que sí debería de ser tratado, e se trata xa cos clubes aos que sí lles realmente afecte esta situación. Por último, nesta primeira intervención, falando do pabillón de Guiliade, o pabillón de Guiliade xa se deixa a clubes deportivos. Hai clubes deportivos que teñen material ali, que adestran semanalmente. Actualmente son dous fundamentalmente, un clube de taekwondo e un clube de pickleball, que adestran, como digo, semanalmente. Teño aquí o horario: martes de 6 a 9, mércores de 6 a 10, xoves de 6 a 9, venres de 6 a 9, sábados de 10 a 2 da tarde e domingo de 5 a 8 da tarde. Entón, xa se está deixando o pabillón de Guiliade para a práctica deportiva, e nós quixéramos que ese pabillón fose utilizado pois moito máis por clubes deportivos aos que se lles ofreceu ir a Guiliade e non quixeron por tema de desprazamento. Clubes deportivos que, podo entender ou podemos entender que non sexa tan cómodo acceder ao pabillón de Guiliade como si acceder ao pabillón municipal ou ao pabillón dos IES,
porque están na zona deportiva, están preto do velódromo, da piscina, en fin, está todo xunto, pero é unha alternativa que temos disponible e que se un clube quere ir mañá, pode ir mañá, nas horas que quedan libres do pabellón de Iguiliade, pero xa se está a deixar porque non nos queda outra. Pero deixar o pabellón de Iguiliade tamén trae un problema ou unha dificultade colateral que podemos observar nunha das xuntanzas, nunha das charlas de fala coa alcaldesa que se desenvolveron nos meses pasados, e é que os veciños encontran un espazo que antes podían utilizar libremente, que agora está non copado, pero sí utilizado por clubes aos que evidentemente pois lles dificulta que un neno entre ali cunha bici ou haxa persoas maiores que pasen polo pabellón municipal. Veciños e veciñas queixanse desa problemática tamén e temos que conxugala, porque ese pabellón é utilizado por veciños e veciñas durante o inverno para poder pasear e poder estar ali dentro e sair da casa, e tamén é un centro social moi demandado para cumpleanos infantiles, cumpleanos de adolescentes que utilizan evidentemente o pabellón para poder xogar e, bueno, celebran ali as xuntanzas, os cumpleanos, que tamén supón un problema se hai unha práctica federada ou un adestramento dun clube deportivo. Pero, bueno, quixera deixar claro que o pabellón xa se deixa, xa se está a utilizar por clubes deportivos, como digo, o gallá se utilizase máis, non temos problema en que se utilice máis, pero é certo que os veciños tamén están un pouco extrañados, porque ese pabellón nunca tivo actividade deportiva como a todo agora, e hai que conxugar esa problemática tamén. Entón, creo que respondín un pouco aos dous puntos fundamentais que se pretenden acordar. O tema do cronograma de espazos deportivos, evidentemente, témolo feito, e todos os pabellóns teñen un cronograma de actividades deportivas feito, que se renova anualmente, prácticamente non cambia, porque os clubes deportivos tamén adoitan manter os seus horarios de adestramento máis ou menos similares a de anos anteriores, pero é certo que están medrando moito pola base, polos cativos e cativas máis pequenos, as instalacións deportivas son as que son. Para adestrar vale calquera delas, pero para a práctica federada solamente vale o pabellón municipal, e para algunha categoría do baloncesto o pabellón do Iesas Mariñas. O pabellón do Vales Villamarín e do Aguiar non están capacitados para albergar ningunha competición deportiva federada. Entón, eso tamén é un hándicap importante, e por eso os concellos colaboran con nós para poder albergar ali partidos de clubes deportivos de Betanzos, aos que, repito, estamos agradecidos. E o segundo punto xa se está a facer en canto ao tema do pabellón de Iguiliade. Entón, nada máis nesta primeira intervención e moitas grazas. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Somos conscientes da problemática que nos reflicte o concelleiro do grupo de goberno, é dicir, somos conscientes que temos dous clubes moi grandes que ocupan moitas horas de práctica dese pabillón, que temos 4 pabillóns, pero 2 prácticamente están utilizados por estes dous clubes grandes. A nosa proposta é máis que nada que lle demos unha volta, porque normalmente suelen quedar fora deste tipo de actividades pois os clubes sempre máis pequenos, é dicir, o que serían clubes pequenos de deportes feminizados, pois como falábamos da ximnasia rítmica, do bádminton, é dicir, facer pois eso, un esforzo para darlles unha pequena cabida. Habería que negociar un pouco cas asociacións, todos entendemos que pois eso, trasladarse a Iguiliade, pois para eles é unha cousa incómoda, porque non é o mismo estar no medio do pueblo que ter que coller o coche e trasladarse ali, pero claro, habería que facer pois eso, un pequeno esforzo para que estas actividades diferentes, por decirlo así, que non moven tanta masa de xente pois como poida ser o fútbol ou o baloncesto, teñan o seu espazo garantizado para que os pequenos poidan iniciarse tamén noutras disciplinas deportivas que non sexan sempre pois as habituais de sempre. A ver,
o que decíamos, simplemente falar, pois eso, con cas asociacións para intentar a ver si trasladándose ao pabillón de Gileade nos entendemos tamén a problemática dos veciños, pero claro, é que nos fai falta todo o espazo que temos e os rapaces teñen, o sea, necesitan un sitio para poder facer ese tipo de esparcimento e de contacto con outros rapaces. Simplemente confirmar ou como anécdota, anúnciase un campamento de verán nas Mariñas que non se vai poder utilizar no verán porque teñen unha obra pendiente, entonces todo eso suma para que, pois eso, todos estes deportes queden como un pouco máis relegado. Sabemos que é complicado, pero bueno, agradeceríamos un esforzo si se pode facer para encaixar todos este tipo de deportes. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Señora alcaldesa, hoy los mundos están como están y cuanto más deporte practiquen nuestros jóvenes será un gran beneficio para todos. Y espero que sepan agradecerlo a esta corporación el día de mañana. Nada más. Moitas grazas, voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Eu só quero discrepar nunha cousa que dixo o concelleiro, que penso que o Consello de Deporte realmente sí que é a ferramenta para que entre os propios clubes e asociacións pois seipan dos problemas que teñen outros e quizáis para ceder un pouco tema de horarios ou de espazos, non sei, en vez de falalo independientemente con cada un, pois que entre eles vexan que é necesario coordinarse un pouco máis pola problemática que temos. Nada máis. Moitas grazas, voceiro. Señora alcaldesa, e insisto no tema do pabillón de Gileade. O tema do pabillón de Gileade está ben e está, pensouse para un clube deportivo en concreto que está a utilizar o pabillón do Isas Mariñas, que non é para rapaces pequenos, é dicir, xente maior que ten coche, que se pode desplazar, e eu a veces penso pois nunha cidade un pouco máis grande que a nosa, pois na cidade da Coruña, que un rapaz viva no barrio das Flores e teña que ir a adestrar aos Rosais, por exemplo, e leva moito máis tempo que un rapaz que viva aquí no casco histórico ir a Gileade, por exemplo. Pero, bueno, evidentemente é unha incomodidade ou é moito máis cómodo pois estar en calquera dos pabillóns que estén na zona do Carregal, evidentemente, pero se hai esta problemática de espazos e, sobre todo, sabendo que era para un grupo de xente maior e non nenos pequenos, pois esa alternativa do pabillón de Gileade estaba ben. De todas formas, non quixeron optar por esa opción, pero se lles buscou outra, evidentemente, e están adestrando neste caso concreto deste clube no pabillón das Mariñas, pero dende o Concello se buscan todas as solucións posibles, pero dentro do que hai. E insisto no do Consello Municipal de Deportes, e sigo discrepando con vostede, porque, o Consello Municipal de Deportes nace cunha vontade, penso eu, e polos que temos celebrados, diferente, son útiles en canto a información que se lles pode dar, pero é unha información que é xeral a todos os clubes. Fala, por exemplo, de información relativa ás subvencións deportivas, nos que eles fan achegas e nós lles explicamos un pouco como proceder. Falamos de eventos deportivos ou de actividades deportivas en xeral que se traen para Betanzos, campeonatos galegos, campeonatos de España, probas ciclistas, en fin, múltiples cousas nas que poden estar todos interesados, e eles tamén conversan e de alguma maneira fan sinerxías e colaboran entre eles. Eu creo que non é que non haxa unha colaboración interclubes. Agora nos campamentos de verán obsérvase como un clube dunha modalidade deportiva acode a outro para facer algunha actividade diferente e demais. O tema é fundamentalmente de espazos e eu creo, ou nós creemos, que non son os clubes os que teñen que liderar a organización en canto aos espazos. Se eu quero ter o pabillón ás 5 da tarde o luns e ti tamén, temos un problema. E os clubes deportivos creemos que non son por si sós capaces, evidentemente ca organización e coa colaboración do Concello de Betanzos sí, de poder falar e organizar nun espazo como é o Consello Municipal de Deportes, que é moi bo para moitísimas cousas. Observámolo pola cantidade de clubes deportivos que adoitan vir cando se convoca,
pero creo que se deben de tratar temas xerais que afectan a todos e non que afectan a uns poucos, porque deixáramos en fora de xogo, como dixen antes, moitísimas modalidades deportivas que non teñen que ver co pabellón municipal. Ao final, clubes enormes en canto a deporte en Betanzos non lle interesa para nada este debate. Falo do Ría de Betanzos, por exemplo, falo do Club Cuón, por exemplo, falo dos clubs ciclistas, por exemplo, que non lles afortunadamente afecta este tipo de debate. Entón, bueno, sexa nun Consello de Deportes ou sexa nunha modalidade distinta, si é certo que temos un problema, todos o sabemos, e hai no que intentar solucionar, buscar horas de donde sexa, compartir pistas e xogar dúas modalidades deportivas á vez, que é complicado, bueno, é moi complicado. De todas formas, axudaría ter en boas condicións os pabillóns do Vales Villamarín e do Aguiar, que polo menos se puidese xogar práctica federada de nenos e nenas pequenos neses dous pabillóns. Eso facilitaría moitísimo a actividade deportiva diaria de clubes que agoramente xogan o 80 ou 70% dos seus partidos no Concello de Miño, por exemplo. Nada máis nesta segunda intervención. Por suposto, bueno, imos votar a favor. Hai cousas que xa se están a facer, sobre todo relativo ao pabellón de Guiliade, pero estamos de acordo, evidentemente, no fondo e no que se pretende expresar con esta moción. Lóxicamente, votaremos a favor. Nada máis. Moitas grazas. Pois creo que quedou claro que sería fantástico contar cun outro pabellón municipal. Estamos traballando niso tamén porque decía, me parece a vocera popular, bendito problema entre comillas, porque hai moita actividade deportiva, moitísima, intenta medrar, pero temos un problema de espazos importante. Entón, pido a toda a corporación remar xunta para ter a medio prazo un novo pabellón municipal. Ben, entendo que esta moción se aproba por unanimidade de todos os grupos. Señor secretario, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto sétimo, moción do PP para adopción de medidas de mellora na parroquia de Piadela. Grazas, señora alcaldesa. Ten a palabra. A comezos deste mes de xuño, o Grupo Municipal do Partido Popular visitou novamente a parroquia de Piadela, acompañado dun grupo de veciños e veciñas. O obxecto da visita non foi outro que continuar co proceso de escoita ás betanceiras e betanceiros na procura de actualizar as necesidades e demandas da veciñanza do noso municipio. No transcurso dun paseo a pé polo territorio, puidemos comprobar de primeira man que as peticións da veciñanza son prácticamente as mesmas que xa nos trasladaran en anteriores reunións, que xa puxéramos de manifesto en anteriores sesións plenarias, pero que seguen sen ser atendidas. Polo que queremos reiterarlas e trasladalas a modo de iniciativa a través da presente moción. A máis imperiosa é a necesidade de mellora da seguridade na estrada provincial de P810, un vial que rexistra altos niveis de tráfico rodado ao seu paso por Piadela e Vila de Suso, sen beirarrúas, sen pasos de peóns e sen medidas que obrigan a cumprir os límites de velocidade que implican constantes e manifestos excesos, tal e como coñecen en primeira persoa os veciños e veciñas. Recordarán que xa no ano 21 aprobouse por unanimidade unha proposta nesta mesma liña neste pleno, así como no pleno da Deputación da Coruña, impulsada polo noso grupo no ente provincial. No mes de novembro do ano pasado, a Deputación da Coruña anunciou un proxecto de mellora da seguridade na marxe esquerda da estrada, pero esa actuación aínda non se executou. Ademais, a veciñanza insiste tamén na necesidade de actuar ao mesmo tempo na marxe dereita. En relación co tráfico rodado, tamén é importante destacar a necesidade de revisar as paradas de autobús na citada estrada. E outro dos asuntos recurrentes son a falta de limpeza na contorna dos contenedores, a necesidade de desbroce das cunetas e a limpeza de beirarrúas, que en moitas ocasións imposibilita o seu uso por parte dos peóns. Tamén trasladamos en diversas ocasións un problema de saneamento xusto na entrada dende a estrada a que fixemos referencia en primeiro lugar. E por último, pedimos tamén a recuperación do camiño despois da igrexa, que xa non existe.
Os veciños e veciñas deben de ser os principais protagonistas dos servizos, así como das políticas públicas, e deben de estar no centro das prioridades que garantan a súa seguridade. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta a seguinte proposta de acordos. Instar ao Concello de Betanzos a dar todos os pasos e facer os trámites necesarios para dar cumprimento ás citadas demandas e necesidades da veciñanza de Piadela. Que a alcaldesa ou concellero no que delegue leve ao fin ditos acordos. Moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Todo o que sea mejorar nuestra zona rural, llevando a cabo las demandas de los vecinos, va a contar siempre con nuestro apoyo. Estas son propuestas que todos los grupos trajimos a pleno muchas veces y nos sumamos a pedir se lleven a cabo, al igual que en otras muchas zonas, poco a poco, pero sin abandono. Nada más. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Pois, como non podía ser de outra forma, estamos a favor de todas as milloras que sexan necesarias, pero en Piadela, nas Angustias, en Tiobre, en todas as parroquias da nosa vila, porque todas teñen unhas necesidades moi similares e, pois eso, acostumamos a traelas en rogos e preguntas habitualmente, unha cousa habitual deste tipo de plenos, con lo cual, pola nosa parte, o noso voto vai ser favorable, nada máis. Moitas grazas, voceiro do equipo de goberno. Grazas, señora alcaldesa. Ben, compartimos, como non pode ser de outro xeito, a preocupación por seguir mellorando a parroquia de Piadela e, como non, pois todas as parroquias e barrios de toda a cidade de Betanzos. Ese é precisamente o traballo deste goberno, atender as necesidades da veciñanza e continuar mellorando os servizos públicos todos os días do ano. Agora ben, a lectura desta moción deixa unha sensación curiosa, porque en realidade o que recolle son cuestións recorrentes que forman parte da xestión diaria de calquera concello: limpeza, desbroces, mantemento, pequenas reparacións ou actuacións de conservación. Evidentemente, sempre hai incidencias e sempre hai marxe para mellorar. Negalo sería faltar á realidade. O importante é que exista unha resposta e un traballo continuo para atendelas, e iso é exactamente o que está a facer este goberno. É certo que este ano os traballos de Roza sufriron un pequeno atraso debido a unha avería no tractor municipal. Un contratempo que obrigou a reaxustar a planificación prevista, pero que en ningún caso significou deixar de actuar. Os traballos continúan e seguirán desenvolvéndose ata completar toda a programación no termo municipal de Betanzos. En relación coa estrada provincial de P810, como ben din na súa moción, trátase dunha vía que é titularidade da Deputación da Coruña, polo tanto, a administración competente para executar calquera actuación nesta carretera é a Deputación Provincial da Coruña e non este Concello. Non obstante, o compromiso da Deputación da Coruña é tal que xa anunciou e xa está aprobado o proxecto de mellora da seguridade por parte da Deputación da Coruña e atópase nestes intres na fase previa necesaria para a súa execución, que é a tramitación da ocupación dos terreos privados afectados. Teño que dicir que inicialmente intentouse, incluso coa colaboración da Asociación de Veciños de ali de Piadela, acadar acordos voluntarios de cesión cos propietarios das parcelas afectadas. Non foi posible e, como consecuencia, estáse a iniciar o correspondente procedimento expropiatorio, un trámite que, como todos sabemos, require dos seus prazos, pero que é imprescindible, neste caso, para poder executar posteriormente a obra. Tamén din na súa moción que debería actuarse nas dúas marxes da estrada. Evidentemente, todos coincidimos en que canto maior sexa a actuación, mellor. Pero tamén hai que ser serios e coñecer como funcionan as administracións públicas. A propia Deputación, como sucede prácticamente en todas as actuacións deste tipo, executa este tipo de sendas peonís nunha única marxe, tanto por criterios técnicos como por criterios económicos. E tamén así como vai a facer a Xunta de Galicia no seu paso por Infesta na AC 542. En este caso concreto, actuar tamén na marxe dereita suporía unha intervención moito máis complexa e custosa, xa que afectaría peches perimetrais, accesos e incluso a vivendas e propiedades privadas, incrementando considerablemente o custo da actuación.
Gobernar, por tanto, tamén consiste en priorizar, planificar e facer os proxectos viables. E se queremos chegar ás dúas marxes, primeiro haberá que empezar por unha. O importante é que a actuación avance e deixe de ser unha promesa para converterse nunha realidade. Pero, sin dúbida, hai unha parte da moción que merece unha atención especial. Na exposición de motivos afirman vostedes que realizaron un paseo a pé polo territorio e que puderon comprobar de primeira man as necesidades da parroquia. Pois ben, permítanme dicirlles que ese paseo non debeu de ser demasiado proveitoso, porque poucas liñas máis abaixo solicitan recuperar o camiño situado despois da igrexa, un camiño que leva reparado desde hai máis de 3 meses. É dicir, presentan unha moción pedindo que se execute unha actuación que xa está executada desde hai máis de 3 meses. Porque, mira, descubrir os problemas dunha parroquia, primeiro hai que coñecer a parroquia. E para coñecela non chega con sacar unha foto a semana antes do pleno ou ao principio do mes de xuño, como anunciaron na prensa. Se un presume de coñecer de primeira man a realidade dunha parroquia, o mínimo exixible é non pedir neste pleno a reparación dun camiño que leva máis de 3 meses reparado. Creo que con iso se resume todo. E, sinceramente, creo que os veciños, e creemos que os veciños e veciñas de Piadela pois merecen algo máis de rigor e de respeto por parte de quen presenta iniciativas en nombre deles. Porque facer oposición creemos que non consiste en dar un paseo, facer unha foto, e subila ao Facebook ou registrar directamente unha moción, senón que significa requerir e seguir día a día o traballo deste Concello e do equipo de goberno e así poder coñecer as actuaciones que se executan e polo menos comprobar todo aquilo que se pide non estea xa executado. Na moción tamén fan referencias para as de autobús, a limpeza e o mantemento. Evidentemente, son cuestións que, como dicía, que forman parte do día a día da xestión municipal. Non só en Piadela, senón en todas as parroquias e barrios de Betanzos. Sempre hai incidencias, sempre hai actuacións pendentes e sempre aparecen novas necesidades. Iso forma parte da realidade de calquera concello. O importante é que detrás de cada unha desas actuacións hai un equipo de goberno, uns empregados municipais que traballan todos os días para manter Betanzos nas mellores condicións posibles, atendendo incidencias, programando actuacións e respondendo ás necesidades da veciñanza. E iso é o que precisamente fai este goberno, traballar de maneira continua en todo o municipio, priorizando actuacións, atendendo avisos e realizando labores de mantemento durante todo o ano. Nos últimos anos e meses executáronse melloras en distintos camiños de Piadela e Vila de Suso. Realizáronse aglomerados e regos asfálticos en diferentes viais da parroquia para mellorar a súa seguridade e conservación. E a finais do ano pasado levouse a cabo un importante traballo de limpeza e poda nas marxes dos camiños públicos, mellorando a visibilidade e a seguridade viaria en numerosos puntos. A finais deste ano executarase tamén a mellora do camiño do Monte Aberto, unha vía moi utilizada pola veciñanza para acceder a Betanzos. Limpáronse beirarrúas, incluso nalgúnas zonas que non son de titularidade municipal, renovouse a iluminación do polígono de Piadela, mellorando a seguridade e a eficiencia enerxética dunha zona estratégica para a actividade económica do municipio. E reforzouse todavía máis a presenza da policía local na zona rural para incrementar a seguridade e a proximidade coa veciñanza. Pero o noso compromiso coa parroquia non se limita ás obras e ao mantemento. Tamén seguimos colaborando e dinamizando a actividade dos centros sociais en todas as parroquias, e especial fincapé tamén aquí en Piadela, apoiando a organización de numerosas actividades ao longo de todo o ano. Porque entendemos que facer parroquia tamén é fortalecer a súa vida social e, como non, cultural. E remato facendo referencia ás últimas palabras da súa moción. Din vostedes que os veciños e veciñas deben de ser os principais protagonistas dos servizos e das políticas públicas e que deben de estar no centro das prioridades que garantan a súa seguridade. Niso coincidimos plenamente. A diferenza é que nos procuramos aplicalo todos os días, mentres que vostedes, por desgraza, nesta moción quedaron máis na teoría que na práctica. E, sinceramente, con todos os respetos, cando se presenta unha moción, e insisto, pedindo actuacións que xa están feitas ou proxectos que xa están en marcha, resulta difícil entender que ese sexa o mellor exemplo de poñer aos veciños e veciñas no centro das políticas públicas. Nós seguiremos facendo o de sempre, que é traballar, nada máis. Moitas grazas, voceiro popular. Ben, o noso que transmitimos aquí son
É a voz dos veciños de Piadela. Parece que vostede se centra nese camiño, pero realmente o camiño non é o máis importante aquí. É o perigo que están a correr estes veciños cando teñen que ir á parada do autobús os nenos. Ese é o problema. Os veciños están cansos xa de boas palabras, de anuncios e de balos fora como fan vostedes normalmente. O que queren son feitos, e que se cumpran os compromisos e que se acordan neste salón de plenos. Porque, ademais, cumprir eses acordos que se acordan neste salón de plenos, pois é a mellor forma de respetar a veciñanza. Mais nada, grazas. Concelleiro non adscrito. Señora alcaldesa, creo que todas las parroquias son por igual y todas necesitan un trabajo, una ayuda y un mantenimiento. Pero, la verdad, todo al mismo tiempo no puede ser. Habrá que irlo haciendo según las necesidades de cada uno. Nada más. Moitas grazas. Voceira Nada nacionalista. máis, grazas. Voceiro do equipo de goberno. Ben, grazas, señora alcaldesa. Penso que este equipo de goberno pois nunca tira balóns fora, di a realidade. Eu lle podo dicir a vostede que a diputada provincial de obras da Deputación pois visitou aos veciños e veciñas de Piadela, escoitounos e, de feito, pois este proxecto leva aprobado, como din vostedes na súa moción, desde o ano pasado. Xa expliquei, é botar balóns fora, dicir que hai que facer unha tramitación de expropiación. Non sei se... É que, vamos... Non será mellor dito botar balóns fora cando hai veciños e veciñas en Gileade que levan máis de 30 anos solicitando unha reducción de velocidade e vostede dicindo sí, ten razón, palmadiña, e logo non facerlles nin caso e contestar aos veciños e veciñas que claro que non se pode reducir a velocidade na travesía de Gileade porque non hubo ningún morto nos últimos anos. Eso sí que é botar balóns fora. O que fan vostedes cando están na Xunta ou na administración que lle toque. Sí, pero bueno, vostede me está falando aquí dunha carretera xa lle dixen que é de titularidade provincial, non municipal. Entón, se quere, vai á Diputación e o seu grupo que presente unha moción ali. Que, por certo, aprobaron tamén vostedes no pleno a aprobación deste proxecto. E a vez piden que a ver se pode ir á Deputación a escoitar os veciños. É dicir, unha incongruencia por todos lados. Aplíquense o conto. Entón, cando interesa, nos botamos balóns fora e cando non lles interesa, entonces somos os culpables de todos os problemas, non? Como do tema da auga das fecais aí diante da súa sede, non? Voceiro popular. Voceiro popular. Coñece perfectamente o funcionamento do pleno. Cando un voceiro fala, o resto tratamos de escoitar con respeto. Eu intento escoitar con respeto e penso que a inmensa maioría. E non se increpa. Isto non é unha charla nunha mesa. Non estamos increpándonos constantemente. Porque si, cando está falando un voceiro deste lado, a cámara está apuntando para este lado e non se lle ve, pero eu vexo como contesta, bracea e fai xestos. Entón, se fora ao revés, chamaría a atención tamén. Sí. Entón, agora está no uso da palabra o voceiro do equipo de goberno. Ou rematou? Non rematei. Pois ten a palabra. Vou a rematar. Vai a rematar. Decir que ese compromiso do goberno da Deputación é evidente, está aprobado e se vai executar unha vez que creo que era o que lles interesaba saber. Ou se non lles informaron desde a Dirección Provincial, pois xa yo digo eu que está aprobado, está nesa tramitación para poder expropiar os terreos e iniciar as obras, así que unha vez se licite. Eso non é botar balóns fora, insisto. Entón, esperemos que máis pronto que tarde, pois que esta senda tan reclamada polos veciños e veciñas de Piadela e tamén de Vila de Suso, que ao final están un pouco, digamos, desconectados sendo da mesma parroquia, pois podan circular e andar pola zona pois con todas a maior seguridade posible e, sobre todo, pois grazas a ese compromiso
da Deputación, que esperemos que sea extensible por parte de outras administracións, e como estou no meu turno de palabra, pois podo decir o que considere dentro dun orde, e que cumplan pois os compromisos que teñen tamén cos veciños de Roibeira, que levan anos solicitando pois medidas de seguridade para poder acceder desde a carretera autonómica ao núcleo de Roibeira, e moitas outras demandas que hai de calquera administración e que teñen que ser levadas a cabo e estudadas por calquera goberno que estea no poder en calquera das administracións, como decía anteriormente. Nada máis, evidentemente, pois como todo o que se está a mencionar e todos os acordos que propón o Grupo Popular na súa moción se están a facer ou están feitos, votaremos a favor. Nada máis. Ben, pois, señor secretario, pois entendo que tamén esta moción se aproba por unanimidade de todos os grupos e pasamos ao punto seguinte. Rogos e preguntas. Primeiro vamos a dar lectura ás respostas ás preguntas do pleno anterior. Voceiro do equipo de goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. A resposta ás preguntas do grupo non adscrito respecto ao expediente de titularidade do Camiño de Sanxiao. O dito camiño está incluído no inventario de camiños municipais co número 338, plano número 6, contando coa correspondente ficha descritiva na que se sinala que o mesmo ten unha longitude de 185,60 metros, trocando nos seus dous extremos co camiño número 339 do inventario de camiños municipal. Ademais, no plano número 9 da ordenación, alineacións e rasantes das normas subsidiarias aparece reflectido de bandito camiño, entrocando con viarios públicos nos seus dous extremos. Na sede electrónica do catastro aparece coa referencia catastral 15.009 a 0080900200000EXE, sinalándose na ficha de consulta descriptiva e gráfica de datos catastrais de ben inmoble, como vía de comunicación de dominio público. Debido á solicitude dunha veciña sobre a titularidade do dito camiño, os servizos municipais determinaron que se debería de incoar un expediente de investigación de titularidade do camiño, polo que se deu conta á Administración Xeral do Estado e á Comunidade Autónoma e se notificou aos afectados polo expediente de investigación que resulten coñecidos e identificables, que son todos os titularidades catastrais das parcelas colindantes co camiño. Sobre o aparcamento na Rúa das Cascas, esta cuestión foi respondida na anterior sesión plenaria. Respecto á situación da oficina do INS, a alcaldesa realizou numerosas xestións para demandar que a dita oficina preste o servizo necesario para a nosa veciñanza. Así, a alcaldía manifestou que é necesario darlle solución á falta de persoal da oficina para atender a demanda existente agora que xa se presta atención presencial. Porén, o número de traballadores, 3 persoas, cunha máis de baixa, non é suficiente para cubrir o servizo, polo que é prioritario que se poñan os medios necesarios incrementando o persoal. Sobre o mantemento e a salubridade en distintos puntos do municipio, en canto a limpeza que mencionan, esta se realizou un total de 2 veces no que vai de ano. E respecto á actividade de ximnasia rítmica, o Concello apoia todas as actividades deportivas realizadas por todos e cada un dos clubs deportivos debidamente registrados no noso Concello. No caso concreto da ximnasia rítmica, compre explicar que ata agora figura como unha actividade deportiva extraescolar, aínda que existe a vontade de registrarse formalmente un clube deportivo. Chegado o momento, poderán concorrer axudas económicas que actualmente convocamos en concorrencia competitiva para o eido deportivo de forma anual. Respostas ás preguntas do BNG. Sobre a limpeza de especies invasoras, no pasado mes de maio iniciáronse os traballos que mencionan, coa chegada do outono retomaránse os mesmos. Respecto a un posible vertido na zona da Sancia, o Concello está a solicitar ás industrias instaladas nesta zona información sobre o vertido que mencionan. Sobre a limpeza e mantemento da fonte e lavadoiro de Xenrozo, as limpezas desta fonte e lavadoiro e dos restantes da nosa cidade realízanse de maneira recurrentes e rotatoria en todo o termo municipal. Respecto ao espazo de aparcadoiro de motocicletas na Praza do Campo, esta cuestión está incluída na ordenanza de accesos ao casco histórico pendente de resolución de alegacións. Sobre a estación de captación de augas, o Concello, a través da empresa concesionaria de augas, realiza estes traballos dentro da titularidade correspondente. Non obstante, o Concello iniciou desde hai meses requerimentos de limpezas a propietarios lindeiros. Respecto á pista polideportiva cuberta do Carregal, os traballos de limpeza da pista do Carregal realízanse de maneira habitual a través dos empregados municipais. Porén, estánse a estudar melloras na instalación nas que están incluídas as mencionadas por vostedes. Sobre o estado do expediente do edificio dos sindicatos, logo de recibir unha nova tasación das dúas administracións propietarias dos espazos existentes no citado edificio,
Os técnicos municipais teñen que emitir os correspondentes informes de viabilidade xurídica e económica da compra nos novos termos. Respecto á zona axardinada á beira do río Mendo e a carón da Ponte do Carregal, nos próximos meses iniciaránse traballos de mellora nesta zona. Respostas ás preguntas do Partido Popular respecto á rampa de acceso á polbeira da feira, os servizos municipais reforzarán a sinalización nesta zona. Sobre o paso de peóns da praza de Alfonso IX, nestes intres o Concello está a realizar o repintado dos pasos de cebra na cidade, no que está incluído o que vostedes mencionan. Respecto aos bancos de madeira dos soporteis dos ferradores, dende hai meses está prevista a mellora dos bancos dos soporteis dos ferradores e en próximas datas iniciaránse estes traballos. Sobre o mantemento exterior da fachada do edificio da Escola Infantil Municipal, os traballos de limpeza na Escola Infantil Municipal realízanse de maneira habitual por parte dos empregados municipais. En canto ao pintado, este será unha vez se rematen os pintados interiores do mesmo. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Primeiro, a fonte situada na Rúa do Pozo presenta na actualidade un estado de conservación claramente deficiente. A acumulación de verdín, a falta de limpeza, o deterioro do cano de saída de auga e a presencia de gretas e pedras soltas na súa estrutura ofrece unha imaxe de abandono impropia dun elemento do patrimonio urbano de Betanzos. As fontes tradicionais forman parte da identidade da nosa cidade e do seu patrimonio histórico, polo que consideramos que o seu mantemento debe de formar parte das tarefas ordinarias de conservación dos espazos públicos. Ten previsto o Goberno Municipal acometer a limpeza e reparación da fonte da Rúa do Pozo? En caso afirmativo, en que prazo está prevista a súa actuación? Segundo, veciños da Avenida de Castela trasladáronnos o seu malestar polo estado no que se atopan as marcas viarias das prazas de aparcamento desta rúa, prácticamente desaparecidas polo desgaste. A ausencia de sinalización horizontal provoca que moitos vehículos estacionen sen referencia clara, desaproveitando o espazo disponible e reducindo o número de plazas efectivas, ademais de xerar pequenas incidencias entre usuarios. Trátase dunha actuación de mantemento sinxela, pero que pode mellorar notablemente a organización do estacionamento e a convivencia desa zona. Ten previsto o Goberno Municipal proceder ao repintado das plazas de aparcamento da Avenida de Castela en caso afirmativo? En que prazo está prevista a súa execución? Veciños da Rúa Concepción Arenal trasladáronnos a súa preocupación polo estado de varias fincas situadas xunto a edificios de vivendas nas que a vexetación supera os 3 metros de altura. Esta situación provoca unha evidente sensación de abandono e pode xerar problemas de salubridade pola proliferación de insectos e roedores, ademais de incrementar o risco de incendio coa chegada dos meses de verán. Ten constancia o Concello desa situación e ten previsto requerir os propietarios destas parcelas para que procedan á súa limpeza e mantemento? No caso de incumprimento, contempla o Goberno Municipal actuar de maneira subsidiaria conforme a normativa vixente para garantir a seguridade e a salubridade da contorna? Aproveito tamén neste punto para comentar que veciños da Rúa José Antonio Míguez, que trouxemos ao pleno pasado requerindo que se limpasen unhas fincas, que se procedeu á limpeza de parte das fincas, pero que queda outra parte, non sei se está previsto que se leve a cabo, que tamén sería necesario limpar. Aproveito porque non lo comentaban xusto esta mañá. Agradecemoslle tamén que procederán á limpeza logo de que nos o pedíramos no pasado pleno. Cuarto, veciños da Rúa Alguero Penedo e colindantes trasladarnos o seu malestar pola recente supresión de varias plazas de aparcamento tras a instalación de volardos e o repintado do paso de peóns. Estamos a falar dunha das zonas máis poboadas de Betanzos, onde xa existe unha importante dificultade para atopar estacionamento, pola que a eliminación destas plazas agrava aínda máis os problemas de aparcamento que sofren diariamente os residentes. Que criterios técnicos motivaron a supresión destas plazas de aparcamento? Valorou o Goberno Municipal o impacto que esta medida ia ter sobre os veciños da zona e contempla adoptar algunha solución que permita compensar a aperta de espazos de estacionamento? Quinto, a instalación das novas luminarias no rural é unha actuación que debería de servir para mellorar a eficiencia e a calidade do servizo de iluminación pública, pero está a xerar queixas en distintos lugares do municipio. En concreto, veciños de Sanxao e de Roibeira trasladáronnos os reiterados fallos no funcionamento das novas farolas, así como a supresión de algúns puntos de luz existentes, o que provoca que determinadas zonas conten hoxe cunha peor iluminación da que tiñan antes da actuación. É coñecedor o Goberno Municipal destas incidencias? Que explicación existe para a supresión de determinadas luminarias e que actuacións ten previsto o Concello para correxir os fallos detectados e garantir que esta renovación do lumeado supoña unha verdadeira mellora do servizo para todos os veciños do rural? Nada máis, boas noites a todos. Moi boa noite, voceira nacionalista. Moitas grazas.
Rogos e preguntas do BNG ao Pleno. En primeiro lugar, nestes días comezan a desenvolverse os diferentes campamentos de verán que facilitan a conciliación familiar e laboral durante as vacacións. Tamén se inicia o campamento de verán municipal que ofrece 60 ou 65 prazas segundo a quenda. Nas semanas pasadas publicaronse as listaxes de nenos e nenas admitidos, deixando ver o escasas que quedan esas plazas. Na primeira quenda quedan en agarda 36 crianzas, na segunda 57 e na terceira 16 nenos e nenas. Pode o Goberno local ampliar as prazas que se ofertan nos campamentos de verán municipal en aras de facilitar a conciliación? Na mesma liña, pode o Goberno local valorar ampliar os horarios do campamento e estudar a opción de ofrecer o servizo de comedor? Segunda, o inicio desta sesión plenaria deuse conta dos decretos da alcaldía. Neses decretos recóllense 3 que fan referencia ao complexo deportivo do Carregal. Nos 3 casos fan referencia á contratación de servizos para a xestión da piscina municipal de Betanzos e o desenvolvemento de actividades deportivas no complexo deportivo municipal. Tendo en conta que o contrato da empresa xudicataria rematou en abril do 26, pode o Goberno local dar conta do estado actual da xestión da piscina? 3. Nas últimas semanas, as usuarias dos servizos de traballo social do Centro de Especialidades de Betanzos alertáronos da ausencia de persoal para este servizo. Polo que puidemos saber, a traballadora social estivo, que xa non está de baixa laboral, e desde a Consellería de Sanidade non se cubriu en tempo esa baixa, deixándose en servizo as numerosas persoas usuarias. Tendo en conta o delicado deste servizo, pode o Goberno local solicitar á Consellería de Sanidade que faga o necesario para que non se repitan situacións deste tipo. Sobre o mesmo tema, as usuarias do servizo, ao verse desatendidas no centro de especialidade, optaron por acudir a servizos sociais municipais, onde tampouco foron atendidos ao considerar o persoal que non era a súa competencia. De se repetir a situación, pode o Goberno local atender a estas persoas para que vexan cubertas as súas necesidades? Cuarta, as veciñas e veciños da rúa de Manuel María expresándose o seu malestar pola presenza da maleza nas fincas que pechan o entramado da rúa. Dada a proximidade das silvas aos edificios e tendo en conta as elevadas temperaturas dos últimos días, as posibilidades dun incendio acrecéntanse. Pode o Goberno local exixirlle aos propietarios das fincas da rúa Manuel María que procedan ao seu desbroce e limpeza? Quinta, na mesma liña que na pregunta anterior, a veciñanza do barrio de Madalena volve a reiterarnos o mal estado do solar da fábrica da luz. Como xa lles pedimos en plenos anteriores, pode o Goberno local exixirlle a Naturgy, empresa propietaria do predio que proceda a limpeza da parcela para garantir a seguridade da veciñanza do propio edificio? Sexta, tamén coa chegada da calor, as veciñas e veciños fanos chegar o seu malestar polos cheiros que emiten os colectores de orgánicos de algúns negocios. Os colectores teñen residuos especiais e en moitos casos están deteriorados e permiten que se escapen os restos. Pode o Goberno local exixirlle ao Consorcio das Mariñas que sustitúa estes colectores por outros correctamente selados e que aumente a frecuencia de recollida destes residuos para evitar cheiros e desperdicios nas rúas? Sétima, no BNG levamos anos insistindo na necesidade de crear e convocar a Mesa da Ría, un órgano que permitise o diálogo e a colaboración entre institucións, organizacións ecoloxistas e outras organizacións para mellorar o estado da ría de Betanzos. Nos pasados meses, o Goberno local comprometeuse a convocar a mesa nun curto prazo, mais esa convocatoria aínda non se materializou. Pode o Goberno local convocar a mesa da ría a curto prazo? E, por último, na mesma liña, que a pregunta anterior, nos últimos plenos formulouse a necesidade de convocar a Comisión de Nomenclator e Honras para debater cuestións diversas como relacionadas coa denominación de algunhas rúas. Podería o Goberno local convocar a mencionada comisión a curto prazo? Nada máis e moitas grazas a todos. Moitas grazas, voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Primeiro, segundo información achegada pola Asociación Morrigan de Ximnasia Rítmica, están a padecer unha falta de instalacións que lles complica a súa actividade no municipio. Actualmente estás intentando habilitar a sala 1 do pabillón da piscina un par de horas, e aínda que é unha solución claramente insuficiente, resultaría de gran axuda para eles. Consideramos que unha asociación deportiva que fomenta a práctica de ximnasia rítmica entre nenas e xoves do Concello merece dispoñer dun espacio axeitado, suficiente coa estabilidade necesaria para planificar a súa actividade con garantías. Por isto rogamos ao Concello que axilice as xestións necesarias e traballe de forma coordinada para garantir que a Asociación Morrigan de Ximnasia Rítmica dispoña dun local ou espacio axeitado onde desenrolar a súa actividade no próximo curso, evitando así a incertidumbre que ven sufrindo nos últimos tempos. Creo que quedou explicado ese tema. Ademais, ese clube que cita en concreto é un deses que non pertence ao tecido deportivo de Betanzos como tal, de momento. Ese en concreto. E os ser os participantes... Por eso tratamos de facilitar un espazo, pero non é, polo momento, un clube deportivo de Betanzos.
Vale, pero si dá servizo a nenos e nenas de Betanzos. de Betanzos. Aí entra o Concello para tratar de, Ujú. con Vale. ese problema do que falábamos antes. Vale, gracias. Continúe, disculpe. Segundo, recentemente vimos de recibir unha queixa que nos dou verdadeira lástima. Unha veciña de 97 anos residente no número 2 da Rúa Caneiros non pode saír á rúa a pesar de ter instalado recentemente un ascensor no edificio que leva máis de 2 meses agardando por unha licencia municipal para poder ser utilizado. Poderían axilizar o trámite para que esta muller e os seus veciños poidan desfrutar do seu ascensor canto antes. Terceiro, veciños e veciñas de Betanzos insisten na pregunta que se leva facendo durante meses, tanto na rúa como nas redes sociais de opinión sobre o noso concello, incluso chegando a facelo por rexistro municipal nalgún caso. Onde se atopan os bancos de González Villar que se retiraron da Praza do Campo. Na mesma liña, con respecto á farola que se acaba de retirar na Estrada de Castela, barallouse a posibilidade de incluir de algunha maneira o LED necesario para o paso de peóns na propia farola sen necesidade de retirar un elemento tan representativo da nosa cidade. Cuarto, a pista que vai dende a zona do Cepiño ata Castro, pasando pola parte de abaixo de Illobre, está solagada de maleza polos bordes. Teñen planificado facer este desbroce próximamente. Quinto, entrando de onda baixada do Rollo hacia a Cea, a varanda de madeira que bordea a primeira parte do camiño encontrase nun estado bastante malo por a clara falta de mantemento, especialmente na madeira. En Caldas Barras, a sinal que marca o comenzo de Roibeira está arrincada do chan, cun visible perigo de caer sobre a pista. E entrando xa no núcleo de casas de Roibeira, atopas unha tapa de alcantarilla en moi mal estado que pode representar un risco para peóns. E o camiño que sube dende Roibeira á Fonte de Picachá necesita un desbrozado urxente para facilitar o paso dos veciños que van por auga á fonte. Poderían executar estas accións de mantemento básicas nesa zona canto antes. Sexto, na Estrada da Madalena, que vai por diante do colexio, hai poucos meses se parchearon os baches, e algúns deles xa voltan a estar como antes, así como as bandas rugosas de reducción de velocidade que están prácticamente desaparecidas. Poderían dar unha solución definitiva a este tramo. Sétimo, no Parque Pablo Iglesias está florando vexetación no medio das zonas de paso cubertas de grava. Podemos pensar que é algo simplemente estético, pero unha vez que se adecuou o parque para uso e desfrute dos veciños e veciñas, cremos que sería bo para todos mantelo en óptimas condicións. E oitavo, neste rogo queremos insistir na necesidade de colocar unha varanda nas escaleiras da Fonte de Santa María, así como na posibilidade de acentala un pouco dita fonte, xa que é un sitio de moito paso de peregrinos, veciños e turistas. Nada máis e boas noites. Moitas grazas. Pois moi boa noite a todos e a todas. Levantamos a sesión.